Que tal, como estamos, xente? Vale, nada, básicamente, graciñas a Ignaz por ese follow, graciñas a Nosulo Ruido e Ferro Pollo que tamén deron o seguimento antes e creo que non vamos a perder o tempo. Creo que non vamos a perder o tempo. Vamos ir xa con Hidden, creo que é tontería estar aquí falando eu cando xa ides ver en pantalla ahora, pero por qué? Pero por qué? Non me jodas. Bueno, vale, non pasa nada. Vale, estás aí. É Xa porque esta estou. vez vale, bueno, non pasa nada. Da igual. A ver, Ok. a xente que me coñece sabe que estas cousas pasan. Eu podo preparar todo e despois hai problemas. Pero bueno, como estamos? Moi boa noite. Moi boa noite, moitas grazas por invitarme. E boa noite a todo o mundo. Que vos, mira, hoxe leo o chat. Teño que facer así, pero leo. Espera, que te vou poñer un poquinho máis grande. Así deberías poder... Bueno, aí está, aí está. Así un poquinho Vexo, máis vexo. grande. Segunda vez na Carle, primeira vez en En directo. directo. Aí está, sí, sí. Canto pasou dende aquela, A verdad que sí, Bueno, teño un caramelo, perdón, porque estou mala. A ver, por Dios, non te preocupes. Aquí hai xente que entrou fumando, hai xente que entrou bebendo licores de 70 Fumar grados. non fumamos porque é malo pas cordas. Pois aquí hai Non se xente, fuma. cantantes, algún Xa cantor o sei. que fumou, e tamén hai xente que entrou bebendo licores de 70 grados en directo. Bueno, E casi morre, eso pero... digo, sabes que antes no audiovisual, rollo, hai 30 anos, ou ao mellor hai menos, iban a traballar e co seu cubata. O sea, ti estabas nunha rodaxe dunha serie ou dunha peli aquí, en Galiza. Sí. E estaban co seu cubata. A ver, a mí En vez de se me preguntas, pareceme unha opción bastante boa, pero claro, non sei a ata mí que... non me parece nada boa, pero bueno. Sí, a ver, non sei ata que punto é boa para o traballo. Era O das traballo tres. non tanto. Para o traballo, cuidado, Claro, a ver, eu creo que prácticamente toda a xente que vai a estar hoxe aquí xa te coñece. Tampouco vamos a facer como daquela vez, o recorrido sobre quen é Hidden. Por lo menos desta vez unha cousa que daquela te preguntei que desta sei. Como se di o nome? Exacto, sí. Que eso xa Menos é mal, que eso O xa... sea, si a estas alturas xa non o sabes, Dani, A ver, tírame pola ventá. que algunha vez me sale dicir Hidden, nin confirmo ni desmiento. Mira, fai pouco, non sei o que estaba falando, si está dicindo, no, porque din o meu nome mal, cando eu me chamo Hidden, e eu, en que momento? Hostia, En que momento se me cruzaron os cables para dicir eso? hostia, que xa digas ti... Hidden. Aparte Hidden, por que Hidden? É que Hidden chamaronme unha vez na galega, e me fixo moitísima gracia, porque nunca me chamaran Hidden. E eu creo que se me quedou aí. Nicky Hidden, gran piloto da E. Hoxe vou Motomami. Cuidado, Mira, ves que estilazo, por Dios. Motomami. Ok. Estamos hoxe para o que estamos. O objetivo principal hoxe... Si, hoxe estamos de chill, ademais. Eu hoxe dixen, hoxe veño de chill. Perfecto. Maquiadísimas, estou nas fotos, nos vídeos e todo. Vamos a resolver as Aí dúbidas está. dese xogo. Hoxe imos investigar. Mira, espera, me falta un accesorio. Me falta un accesorio. Ui, isto non iba así. Me falta un accesorio para... A verdade que con lista podía telo xa visto, pero non me acordaba que tiña isto aquí. Non te preocupes, isto é así, o sea, non pasa nada. Temos Motohiden, buah, me encanta. Voume cambiar o nome. E si... Oye, Mira, aínda non hai nome para os meus fans. E si son Motohidens? Motohiden. Ves? Mira, ca súa... Iba a decir lupa, sí. Sí, para investigar. Aí está. Ves? Tiña que ter... Eu tiña unha. Tiña que tela. Son tonto, joder. Tiña que estar preparado. Non preparei, son unha mierda. No, eu tampouco, tiño aquí ao lado e acordeime. A verdad. Bueno, Vamos a ir con pois... eso, pero antes de eso, pareceche así un poquinho de conver, un poquinho... Que contes como chegamos ata este momento. Como chegamos ata este momento? Claro, o sea, a ver, claro, como chegamos a este momento? Hostia, a pregunta é un pouco demasiado genérica. Como chegamos a este No, momento? entendinche. Si queres podes especificar. Dende que ti presentas a canción ao Benidorm Fest, dende que xente que non vamos a dicir, pero con pouco criterio, deciden que non estabas entre as finalistas,
Non digas o do pouco criterio. No, espérate, claro, hostia, no, porque, hostia, que... A ver se vou a ser eu o Malver galego e despois a vou a liar. Xa, non. No, olvidade, eso non o dixen. Vos no chat escribide cousas, eu non dixen nada. Xente profesionales decidiron que había unhas cancións, outras que non. Hai unha visita. Ai, melón! Vaime tapar toda a luz. Mira que guapo. Aí está. Veña, tumba, anda, amor. Tumba, acaba de cenar. E ven a ti aquí todo contento xa. Está aí, Ok, verdad? A dormir. xa está. Que pasou dende ese momento? Aí está. Dende a canción? Melón. Joder, que Vale, pois que pasou? Perdón. Outro día viñeron gatos, hoxe ven canciños, encántame. Somos pet Mira, friendly. está aí é a súa sombra. Melón. Melón? Ok, vale, perdón, xa me centro. Non te preocupes. É que si aparece Melón. Imos escoitar o tema do Benidorm. Si acertades a canción, sí. Claro, tens que estar atenta. O sea, se acertades o título, perdón, da canción. Profesionais, pero non demos. Non me, a Exacto. ver, non liades, por favor. Xa, que si non me lío. Este é o malo de ver o chat, a verdade, que si No, pero está guai, que así máis non me máis de centro. chill. A ver, toda a Va, xente que pasou aquí por segunda vez foi así. A segunda vez que pasou foi máis de chill. Máis de sí, relax. sempre, sempre. Vale, pois vamos a ver. Eu enviei a canción que mira, imos empezar dende o momento no que eu me poño a escribir a canción do Benidorm. Vale. Eu chego ao estudio de Cris e digo: Cris é o meu produtor e eu chego que produzo agora e Cris, ai mira, me cunde moito ver este chat, o sea, ver a de é que me acaba de cambiar a pantallita, Dani, e ora vexo a de É YouTube. verdad que puxen isto, sí, é verdad. E Bueno, vas ben. mola máis porque está máis dando o chat. Sí, aí cunde. É que Guai, dime con cara, grazas. así mellor. Así. Bueno, pois, imos empezar dende o momento no que eu, a Cris, que é o meu produtor, vou e lle digo: vos pensade, Cris produce, pois, reguetón, electrónica, trap, pop tamén, indie, vale, e voulle digo: Cris, quero facer unha canción que sexa como un dark R&B con pop espera, no, con electrónica, perdón, e con metal. E a un Vale. rapaz que non ten nin puta idea de metal lle digo Hostia, cuidado, e nada, empezamos a facer esa primeira canción. E ti sabes, mira, a verdade é que unha das cousas máis incríveis de Cris é que ten unha capacidade de poñerse a aprender de todo enseguida, que é unha pasada. E recordo que estiven como un par de noites seguidas na súa casa e del non dormir casi porque estivo toda a noite estudándose temas e como facer cousas, bueno. E nada, e empezamos a facer esa canción que ao final, por casualidades do mundo, do universo, unha chica, unha amiga que eu coñecín por Instagram, que veu aquí o seu mozo, está nunha banda de metal e tal. Sí. E nada, acabamos pasándolle esta canción a este chico e dixen, bueno, como aínda está moi dudosa esta canción e é un pouco rara, bastante rara, pero me gusta. Imos probar outra cousa, non? E el me ensinou un reguetón chulísimo e me dixo, ademais recordo que me dice: "Tengo aquí este reguetón, canta por encima". E me saliu algo chulísimo, "Veña, canta este", aínda que eu non pensaba de entrada envialo, non? Era cando aínda pensábamos que podíamos enviar varias cancións ao Sí. Benidorm. E que pasa? Eu durante esa época tiña todo o rato na cabeza unha frase, todo o rato unha frase. Pum, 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 todo o rato esa frase, cunha melodía moi clara e que ademais era como unha especie de pop, girly pop diría eu, non sei por que cambio así de idioma, diría eu, e con este baixo funk que é bastante pop con baixo funk, que é bastante hai 2-3 anos se facía moitísimo nos Estados Unidos. E eu dicía, joder, me cunde moito, pero non é certo que eu este tipo de música non me cunde facelo. Entón, dixen, Cris, teño isto, creo que pode salir moi guai, pero tesme que axudar a cambiar totalmente instrumental. O sea, instrumental que soa na miña cabeza non me Non é a gusta. que é. E ao final acabamos facendo a canción que sin nome, o sea, a canción que enviamos ao Benidorm Fest, o sea, foi unha canción que eu
realmente a canción obligoume a que eu a escribira, é un temazo, eu non pensaba facela, e como non salía da cabeza, acabei facéndoa. E esa é a canción que a día de hoxe aínda non sabemos o nome, bueno, eu sí, vos non, en 2 días sí que o bueno, hai xente que xa o saberá, Hai xente moi lista. e ten 3 xéneros de feito. E teño que dicir que a outra canción, a que lle enviamos este chico, recordo cando me enviou, escoitei a intro e dixen: "Non pode ser que este escoitando isto unha puta locura, é máis do que me imaginara". E esa canción a día de hoxe estamos a facela para o venido do ano que vén. Hostia, o sea, que ti quedaches que con ganas, confirmamos que quedaches con ganas de, vale, desta non foi, pero Sí. vamos a ser os Megara do É que eu 2024, xa non? o tiña, sabes o gracioso? Que eu vendo, tanto dende o primeiro momento no que escoitei a canción, tanto dende eso como antes que vin a posta en Estea, o sea, vin superclaro que compartimos a Bring Me The Horizon como referencia. E é superclaro, porque é moi do rollo. E si, a ver, que pasa? Eu é con máis mesturas, eles ao final son rock e eu sempre me vou a mesturar moitísimo as cousas. Pero bueno, Que che, eu aí estou. que che parece vos se te parece un pequeno así se me acaba de vir a cabeza así de impasse antes de seguir co teu a semifinal de onte? Porque Vale, vinche dime, moi dime. activa en Twitter comentando Sí, as actuacións. Como o Steven, viches? espera que me quedo sin voz. Pois, a ver, teño que dicir, a miña favorita era Fusa Nocta, antes de ver os directos, e xa me avisaran que coidado. E, me esperaba moito máis, a verdad. Non vin conexión na posta en escena en sí, o que non acaba de ver unha historia. Eu creo que se ao mellor tivera tirado polo que se vía ao principio tería estado chulísimo. Que E non sei, o, me faltou como? o coche de Fulsa Nota, que despois lin hoxe pola mañán, que era o coche que usaba o Abón. Sí, Pero mira, claro, cando eu agora, por exemplo, dende esta canción do Benidorm que se meteu Nia a ser letrista comigo, o sea, Nia Tui, e agora tamén é letrista nas miñas cancións. E non en todas, pero si na maioría, a verdad. O sea, me encanta escribir con ela e salen cousas moi chulas, non? E hai unha cousa cando estamos, pois escribindo as letras, que moitas veces eu se me ocurren cousas que digo: "Buah, Nia, que isto é increíble, é unha pasada, e que unha fantasía, significa esto e esto e isto", e me dice: "Sandra, esto solo significa eso para ti, ninguén máis o vai entender". E se non o entenden non sirve de nada, o sea, é dunha desas cousas, pois creo que co coche é o mesmo, sabes? Ao final, unha posta en escena está para transmitir de forma visual ao tal cual, público algo. Se non cumple o seu obxectivo é que non funciona. tal cual, tal cual. Pero bueno, despois flipei con Agoné, teño que dicir que a súa canción non me cundía nada, escoitada e tal, tampouco, sou tampouco eu o seu target e tal. Pero a posta en escena flipoume, ademais solume, vai queimar con Benidorm, perdona, me Eh, estás armando el discurso, sí, pero aí estás facendo unha apropiación cultural túa. si coñecera a Hidden, poderíamos dicilo. Ao mellor é fan de Hidden, Cuidado, igual escutou ese Dragonfly que víamos antes de comezar e dixo, hostia, pillou a idea. Pois eso, gústame moitísimo e despois, flipei con Megara, o sea, Megara, si tivera que elixir ahora mesmo un artista para decir así como está pa Eurovisión, diría Megara. Hmm. E iso que, joder, ao final ao ser independientes, pois tiña un pouco de medo como levarían, pois todo, non? Pero é que arriba me molou moitísimo o tema de poñer, rótulos na propia pantalla, sabes? Na que Sí. vemos de casa, que iso é algo que non se adoita facer. Estaba chulísimo. E logo tamén interactivo, que se seleccionando o xogo. Despois moi bo o de como, joder, son xente que non bailan normal, non é o seu rollo, teñen ese dance break e fixeron como o xogo, entón me parece Ese momento foi chulísimo. bestial. Cando que Sí, tiña despois tamén as flechas aí. representación perdón que te cortei. Sí, no, das flechas, como estaba esa parte, estaba Estaba moi increíble guapo. eso.
E despois representación do colectivo, sabes? O sea, e de mulleres, por favor, e grazas, que eso é algo que eu facía coa miña canción e estou supercontenta de que eles o fixeran, porque é superimportante. E sí que é certo que en tema, pois, de homes está moitísimo máis representado e visibilizado, pero en canto a mulleres, non. Sí, sí, tal E cual. e despois, bueno, Alice Wonder, que podo dicir? É que unha fantasía. É a miña segunda favorita, o sea, é que están a mesmo nivel tanto Megara como Alice. Que pasa? Creo que Alice escoitaba mal, eu xa o comentei por Twitter, Sí, porque é que nada máis, mira, en canto cortaron o seu vídeo e pasaron a plató, escoitei, o sea, se escoitou dicir, súbeme todo. E escoitei así e dixen, no, é que non se vai escoitar, no. E efectivamente non se estaba escoitando, porque ao principio co piano sí, pero despois cando tiña os coristas e a instrumental máis forte, sí, era complicado. E eso en, non me di conta eu. E cando puxeches, dixen, vou a mirar outra vez, mirei, no? E efectivamente, sí, sí que se escoita como di, e sí que notabas que hubo un par de momentos que non estaba tan ben, precisamente por eso. é que eu sufrí moitísimo, porque ademais hai un, en riba subiron ao a Radio Televisión Española subiu a Twitter e todo, xusto o único momento, o sea, no que non facía ben a subida. E dis, tío, non podías ter escollido outro vídeo? Sí, Pero bueno, pero era unha pasada, o sea, pelos de punta, increíble. é incrível o que E fai. a videoescena, e vamos, a posta en escena toda é eu non sei que tecnoloxía é esa, pero é unha fantasía, é unha pasada. Estivo guai. Sí que aparte máis me sorprendeu o feito desa parte final. Sí que igual no a xente ha criticado porque non te imaginabas a Alice en modo diva, non? Aí co ventilador, aí paseando, movéndose. No! Eu non me imaginaba esa parte. Pois a mí sí que me pega. Pero sí que o vin e dixen, oye, sí guai. O sea, sí que me gustou, pero non me hubiese imaginado. O sea, se eu teño que apostar, nin de coña. Nin de coña. Apostaba por eso, pero Ai, estivo se guai. cortou, cortouse. Aí non te escoitei ben. Si tes Ahora, que apostar, digo, se tivese que apostar non apostaba porque se levantase, porque fixese isto. E cando o vin sí que dixen, oh, guai. Sí que me pareceu interesante. eu sí que esperaba, que fixera algo máis que tocar o piano. E bueno, e xa a actuación de Leo Richie, que me dá igual que non sea concursante, que me dá igual. Outro Unha brutal. fantasía. De feito, aquí, bueno, Leo Richie dixo que iba a propoñerlle a Alice Wonder facer unha colaboración. O sea, creo que é o pic da miña vida como muller bisexual. Leo Richie que lle ofreceron, non sei se viches eso. Que dixeron Como? na roda de Sí, prensa sí, sí, que lle vino ofreceran todo. participar e el dixo que todavía non, que quería esperar a rodar un pouco máis, pero cuidado que tamén pode ser un potencial concursante moi Xa, top. mira, Que non perdón. se presente o ano que te presente este ano que ven, por favor, que espere un ano máis. É o que iba a dicir eu, é o que iba a dicir eu, que non se presenta o ano que ven, por favor. E se non, eu xa non fago nada. Bueno, oye, cuidado, igual sale de aí algunha colaboración con él oye, tamén poden pasar cousas, Tírame pola venta. Pero pa ben, sabes? Pode estar guapo, pode estar guapo. O que te dicía fora directo. Máis alá isto que te quería preguntar, así por falar un pouquiño, eres ti a que manda, eres ti a que a partir de agora decides como facemos. Se comezamos xa cas pistas, se falamos de outras cousas, Ok, ti mandas. O sea, hoxe, vale. o meu soño dende que comecei a facer isto era cousas como as de hoxe, que eu poño aquí a canle, eu estou, e quen trae o contido, quen prepara as cousas, quen decide o que poñer e que non poñer, é a invitada. O sea, a min é a hostia. Estou aquí. Bueno, o meu contido é vir e compartir pantalla. O sea, Bueno, pero xa faz algo máis do que normalmente fago eu. ok. O sea, que eu encantado. Eu encantado, o sea que... Vale, pois bueno, lin por aí que ten que vir Hiden cada semana ao canal. Mira, eu non digo que non é. A ver, eu encantado. Xa hai uns cuantos que van a vir cada Segunda, pouco. O sea que... segunda, oye, cando saque a canción e o videoclip podemos facer unha pequena charla. E despois, como que mira, podemos facer? Como que podemos? A imos a facer. ok, ok. Como que podemos? O sea, onde está a dúbida? Pois sí, e ahora, super spoiler, vense canción por mes, máis ou menos. Cuidado,
Ai, vou dar unha noticia moi guai. E é que, bueno, a ver, eu estaba esperando tanto por lanzar esta canción porque eu quería lanzalo cunha distribuidora. O sea, para que non sepa o que son as distribuidoras dixitais, son quenes proporcionan a túa música a todas as plataformas dixitais. Que pasa? Que están as que ti pagas e despois están as que tamén, pois, fan por posicionar a túa música en playlist, pois teñen un pouco de marketing, teñen as súas propias playlists e cousas así. E, vale, estamos lendo ese comentario tan raro. E nada, xusto esta semana firmei con unha, así que foi como xa o que me faltaba. E estou super contenta porque era como o que tiña proposto para lanzar esta canción, ¿no? E nada, a ver que tal con esta. O sea, canción por mes máis ou menos, Mais ou menos. distribuidora, que eso, que non o sepa, é moi importante. Sí. Non é, digamos, vital, pero... Bueno, é bastante vital, o sea, o primeiro me refiro, non é realmente non é sí, ultra necesario, o sea, ti podes sacar igual, podes sacalo. pero non é o mesmo. Exacto. E de feito, joder, podo dicir eso aquí? Sí, aquí se pode Vale. decir todo o que Ok, pois realmente un artista antes de buscarse, ou bueno, a ver se entras nun sello está, pero antes de buscarse incluso, hai sitios de booking que xa traballan con distribuidoras, pero antes de buscarte, pois, booker incluso, ou algo así, eu creo que o primordial é buscarse unha distribuidora digital. E me parece moi importante. Eso sempre me parece, cando falo, mira, falei por exemplo con Kings of the Beach, grupo de Vigo, que tiveron eles un problema da Sei quen son. tiveron un problema da hostia ca súa discográfica e Seino demais. tamén. E falaron de eso na conversa e dicían que era moi importante de alguna forma facer para que a xente cando comeza sepa estas cousas, que Totalmente. detalles como este, porque ao final, claro, pode parecer que colles, gravas e firmas de calquera maneira. E supoño que moitas cousas que hai que mirar e saber que non é solo sí, con esta, non. Hai detalles e cousas que ter en conta. Totalmente. De feito, é que eu con Samu, co batería, estudei nunha formación de paideia que de empresa musical, da Fundación Paideia Coaoi, que estou facendo este ano outra vez. E a verdade é que é o único tipo de formación de así que vin nunca. E encima están subvencionadas e todo. Pero sí, o sea, habería que facer todo isto máis accesible, porque tela para empezar, o sea, eu recordo a primeira vez que o fixen, que foi cando aínda tiña o grupo, que ademais foi nese coworking, que, bueno, como se chama, non é un espazo de coworking Sí. como tal, pero se chama así, onde naceu a idea de Hidden. Buah, me acabo de perder moitísimo, perdón. Nada, eso, que eu cando entrei nesa formación estaba flipando, o sea, non entendía nada, decía, pero que é isto, que este mundo, estou flipando moitísimo. E nada, aquí estou, outra vez. Claro, é que eu penso todas as cousas, ahora que eu vou falando, non? E a veces pregunto cousas en directo, outras veces cousas que contan pues fora, estas cousas privadas que un sabe. Ya. E eu empezo a dicir, hostia, que a min, home, non me parece sinxelo, non? Lanzar unha canción ou facer cousas ou tal. Pero eu empezo a dicir, hostia, que como te líes firmando con alguén, ou como te líes subindo unha cousa dunha forma, ou como non fagas X pasos, todo o traballo que levas feito podese ir á merda, desaparecer e quedar aí que non sirve para nada. Ya, e xa non é iso, é ter moito cuidado con todo o legal. Eu, por exemplo, mira, cando ti envías o teu proxecto ao Benidorm Fest, tes que pídenche de entrada que teñas, o sea, pídenche como de forma favorable que a túa marca, o teu nome estea rexistrado. Porque, jolín, sobre todo este tipo de nomes que son inventados, é mellor pois telos rexistrados e todo. Eu foi o momento no que o rexistrei. Sí, porque despois se Pero por aparecer alguén ou empezas a sonar ou tal, e alguén crea o nome para unha marca de algo e adiós, e xa te joden hai vivo. máis xente chamándose así en Spotify, O sea, pero de feito recordo cando subín a primeira canción
que me deron o perfil dunha persoa que subiu música e nunca reclamou o perfil. E eu dixen, mira, esta música non é miña, dádelle un perfil novo a esta persoa. Pero sí, hai que ter, porque si ahora eu quero, collo e elimino toda a súa música. Entón, bueno, hai que ter moito cuidado e hai que, sí, hai moi pouca información sobre isto, sobre o que empezar. Eu creo que cada vez é un pouco máis accesible, menos mal, e sobre todo porque grazas a TikTok estou vendo tamén, non tanto en España, pero sí fora, xente en Estados Unidos e tal, informando moitísimo e ensinando moitísimo sobre todo isto, e iso está moi guai. Sí, eso é moi importante. Mira, estabas me ocurrindo facer algo así aquí un día. Con algún de vos e contarades cousiñas ou deades consellos ou... Podría estar interesante eso. Estás Pois eu curioso. ofrézome, Pode estar curioso, pode estar chulo. Hai unha charla que quero facer, que estou preparando, que é sobre saúde mental, é unha serie de charlas que vou a facer tamén próximamente, e esta tamén estaría guai, así un pouco que poidan axudar ou que poidan servir, se estas útiles. Non cando me poño a falar aquí de cousas solo, que eso non sirve para nada. pero no, sí que sirve, eso está moi guai. Vamos con eso, pareceche? Veña, pois imos con eso. Compárteme a pantalla cando queiras. E imos poñernos modo investigación. Mira, a Lavadon barra baixa, por certo, grazas polo follow que me deu fai un momento. Aí está aquí Lavadón. Hola, Steven. Lavadón, aquí Lavadon, onde... xa sei quen é! Xa sei que é, espérate, a ver se non a vou a cagar. É o que, iba a decir, o que é como unha cousa así e tal. O rapaz este El valenciano. que reacciona aos temas en... Vale, xa está, xa sei. Hostia, que guai. Lavadón, Steven con el o luns. E teño acaba que de escribir Lavadón. Gracias. Lavadón querémoste. Pois, o que Steven o luns con el e el xa escoitou a canción. Joder. De feito, fixemos unha reacción en directo. Os dous ali. E teño que dicir que lle gustou moito. Hostia. A ver, claro, que isto vai a sonar... A mí, acábame de alegrar que este por aquí, acábame de alegrar a sub, e vai a sonar como... Me acabo como fan loco. Pero que encántame as súas videoracións. O sea, mólame moitísimo como fai. Son unha fantasía, é que é super guai, ademais é super natural, e eso é que a min me gusta ademais moito. Eu sou moi fan da xente que reacciona á música, a vídeos e tal, e que teñen reaccións sinceras, e me encanta, a mí me encanta. Un besazo, jo, mil gracias, dice. É que mólame facer... Eu subín algunha miña propia, algún tema, pouquiñas, e teño grabado moitas. E eu as gravo, e despois as vexo e digo, non a vou a subir porque ao final non aporto nada ou ao final, xa, na reacción que simplemente escoito e digo algunha cousa e digo, pois non, pois non me... A min as reaccións da xente destes tops de Twitch ou tal, destes famosetes que reaccionan aos temas de Duki e toda esta xente, e vexo as reaccións e digo, pa que? O sea, non me aportan nada, son reaccións fingidas a mitad delas, porque ves que é fingido que xa escoitar unha canción e non me aportan, non me aportan. Pois a min, eu no seu momento intentara en TikTok subir, que pasa? Que de feito fixera unha chulísima a un videoclip de The Weeknd, ao de Moth to a Flame, que esperei un montón de tempo para ver o puto videoclip, e despois cando subín bloquearonmo por copyright, e eu, pois a tomar por culo, xa non subo nada. Entón nada, que dime de aquela forma. Pero bueno, nada, imos ir con isto xa. Ti mandas. A partir de agora, isto é todo teu. Aí está. Bueno, pois fai uns días, fai case unha semana, xa empezamos un xogo que se chama The Hidden Woman e o obxectivo deste xogo é adiviñar o nome da canción que enviei a Benidorm Fest. Teño que facer un inciso, Dani, xa non vexo os comentarios, entón se din algo, ti... Espera, é que estou resendo porque tiña mal posta a túa cámara, entón, agora xa debería. Vale. Vale, eu Ok, pois nada, non os vexo, porque mo está tapando a pantalla. Vale. Entón, se hai algún, pois ti dismo e eu contesto. Vale. Bueno, pois nada, este xogo chulísimo, xa o expliquei que... Pois mira, parece que estou facendo unha presentación de PowerPoint desto en clase, ¿no? Bueno, sí, tal pois... cual, isto tal cual. É para descubrir o nome da miña canción
E quen adiviñe o nome, pois o que vai facer é escoitar un anaco bastante grande, de feito que inclúe esa frase pois que foi da que naceu a canción, antes ca ninguén, o sea, enviareilla este venres xa. Mm. Entón nada, agora chegou o momento, bueno, tedes ata mañá ás 23:59 para deixar no post que despois vos direi cal en cada rede social a vosa resposta e agora chegou o momento pois de repasar todas as pistas, non? Eu durante 5 días estuve deixando distintas pistas en Instagram, TikTok e Twitter e cada día ademais, o sea, eran diferentes en cada rede social. Bueno, pois a primeira pista, que esta xa a sabemos todo o mundo, creo, que foi a mesma para todas as plataformas, é que é unha canción sáfica e que ademais se chama como unha muller famosa. Entón, antes de seguir, eu quero decir, mira o lavador, dicindo que é Es Afrodita. Afrodita seguro. Que esta non Bueno, vai eu a non vou trolear, dicir esta nada. non vai a trolear. Xa verás, vai a trolear, vai empezar aí, nos vai a liar máis. El que diga, el ten, o sea, Lavadón, ti tes permiso para decir o que queiras decir ata certo punto, ben sabes ao que me refiro, creo eu. Uh. Ben sabes ao que me refiro. Ok, vale, pois seguimos. Nada, esto é... bueno, que non se cambia así de publicación, perdón. No, que xa me olvidei o que quería dicir. Bueno, que non sei cal foi, que foi o primeiro que pensachedes cando lichedes isto. Gustaríame sabelo si tiñades algún nome naquel A ver, momento. eu empecé a pensar moito, eu, por exemplo, non sei a xente do chat, eu empecé a pensar moitos nomes, pero claro, eu empecé de feito, vouche dicir o que fixen eu, vale? Eu collín, Ok, entrei en Google e puxen mulleres famosas, vale? O sea, directamente, mulleres famosas. E entón, claro, páxinas con listados e empecé a mirar nomes e dixen, pois que sei, por exemplo, aparecía Leticia Ortiz, a raíña, e dixen, no, non me cuadra. Actrices, empecé a mirar cales poderían cuadrarme contigo polo que xa te vou coñecendo, polo que sei, cales podían cuadrarme, pero directamente o que fixen foi mulleres famosas, punto, xa está, xa non me compliquei. guau. O sea, ese outro nivel xa, Ademais, é como os dous puntos, o sea, porque ti aquí estás dicindo busquei mulleres famosas e mira, Lavadón, o de Afrodita, é certo que el dende o principio dixo que se chamaba Afrodita. Despois aquí Licístrata tamén, Non Euforia Felicístrata. personaxes, pero Álvaro, aínda non chegamos a esa pista. Aínda non chegamos a Álvaro esa vai pista. diante xa. Ti xa estás 3 días por diante casi. No, 2, perdón. Ok, bueno, pois o primeiro que subín eu foi esta sesión de fotos que está, vouvos decir xa. Bueno, todo isto eu unha vez, pase isto, a semana que ven eu vou subir uns vídeos explicando as pistas de cada día e de onde salen, porque está moi guai, a verdad. Curramos moitísimo. Joder, eu lembro que ti me dixeras ibas a, que eu sei que me contaron, creo que se pode dicir que me contaron que ibas a facer un xogo que o ibas a sacar, e claro, dixen, un xogo, digo, hostia, a ver que vai a facer. E unha vez visto, joder, que está moi currado porque, claro, facer as fotos ou buscar as cousas, as referencias, todo o que fixeches, hai un currazo aí curioso, Ou moitas grazas. Teño que Está dicir moi... tamén que, a ver, fixemos un brainstorming ben grande, tamén cho digo, pero bueno, moitas cousas xa viñeron solas porque eu como sou moi fan desta persoa, pois por iso a canción se chama así tamén, si non se chamaría así. Mm. Entón xogou un pouco con vantaxe. De feito, pasoume que hai xente que adiviñou o nome, unha persoa adiviñou o nome coa última pista porque veu ese vídeo 100.000 veces como a min, o sea, eso é de persoa moi fan desa persoa, non? Entón, bueno. Vale, pois nada, a pista do día 1 foi... mira, lle acabo de dar like. No, deixo yo o like aí, me encanta. A pista do día 1 era isto, que está baseado nunhas fotos... non nunhas fotos, sino as fotos están baseadas nun vídeo. Nun vídeo e, de feito, este plano... Ui, perdón, espera, que non se cambia así. Este plano é tal cual. Tal cual, hai os mesmos elementos, o vestuario moi similar, en blanco e negro tamén. E, bueno, entón esta foi a pista en Instagram, Instagram. vale?
E puxen aquí estes iconos, que os iconos tamén teñen significado. Claro que E xa o todo, explicaré. todo, o sea, todo o que te fuche publicando, palabras, Sí. iconos, todo. Frases, soltas, todo ten todo. Hostia. Claro, ti pensa que, vamos a ver, eu cando que escollo algo cun significado normalmente ten varios, o sea, cando poño, por exemplo, hai frases que poño nas cancións que non que teñan un significado, sino que teñen 2 ou 3, así que imagínate. Mira, aquí están dicindo Chloe Chloe, y pero que Zendaya. Chloe? Claro. E están dicindo Zendaya, Álvaro. A ver, Dios, me fai moita gracia porque cando leo o sea, non se me ve nada. Sí, aparte, menos mal que ahora te reenseñé a cámara, porque antes incluso estabas, salías así solo. Salías Ah, solo. ok. O sea, que ahora sí un poquinho Menos se mal. vexe mellor. Ok, bueno, pois a pista do día 1 de TikTok foi esa de aquí e hai que escoitar o audio tamén, perdón, porque me adiantei e entrei moi pronto. Entón, bueno. Fernando Muefer di Chloe Bailey. Ok, e que a ver, esta pista, a pista do día 1, dinos cal é a profesión desta persoa. Esa é tu opinión. Esa é a miña opinión. E repito, nas descripcións, en todo hai pistas, en todo. Bueno, é que tamén metín Vale, perdón, xente, porque se me acaba de pechar o Discord. Non sei por qué. Estás aquí, Dani? Ahora sí, que se me pechou o Discord, non sei por qué. Ai, que Maravilla. susto. Pero ti sigues en directo? Sí, foi, o directo sí, pechouse o Discord, non sei por qué. Un momento xente, sabe que tiñe que pasar algo así. E ora por qué non se está mirando todo? Vouche poñer a cámara para que me vexas e xa deberíase ver. Que maravilla, verdad? Que guai todo. Ahora estás, perfecto. Xa volví. Ahora estamos todo de vuelta. Non pasou nada, non pasou nada. Todo en orden. Todo en Ai, orden. como se Vamos. tes que dar a ver retransmisión, Dani, para poder ver a miña pantalla compartida. Aí está. Vale, pois nada, Mierda, eso. espera. Bueno, se Ahí. moveu todo, pero non pasa Cago nada. en... Espérate, espérate. Que estou facendo? Estou facendo. Aí estou. Espérate. No, Ahora. ahora xa non estou. Bueno, xa non Que sei, guai, da non igual. pasa nada. Creo que Xente, todo traso, bien. non o sei xa. Da igual. Espera. Bueno, Ahora. pois podo falar? Sí, perfecto. Jennifer Bills. Pois non sei. Bills. Non conozco. Eu non digo nada. Ok. Bueno, pois imos seguir entón. Vamos a ver, sí. Nada, pois que eu deixo pistas para despistar tamén e xa que era o que estaba dicindo antes de que se cortara, e que xa vos toca a vos, pois saber distinguir si son as verdadeiras ou non. Entón, teño que dicir que, o sea, esta persoa está en pistas de todos os días. No, aí xa Claro, vos é toca que, a vos. aínda por riba, a xente como a min que son tonto en xeral e que eu para adiviñar, olvídate. Claro, a mí me pos pistas reais e pistas falsas e claro, eu estou perdidísimo, vale? O sea, eu a ver É se que teño agora... que dicirte unha cousa, ademais, é que xa te dixen antes, pero é que ti eres o tipo de público para o que lle vai resultar super difícil. Sí, mas... Porque é que non creo que coñezas tanto esta persoa. Que haya Estou máis poucas. perdido que os de Lost. Xa somos dous, Gordini, xa somos dous. Non pasa nada, imos seguir revisando as pistas porque ademais hai, bueno, eso, vou ir a Twitter. A Twitter xa non sei nin que... sí sei o que subín, claro que sei o que subín. A Twitter subín, voume saltar todo o que estiven subindo ontes. Esta subou no meu cumple. Vale, a Twitter subín E máis estiveches ultra activísima entre o xogo e o venidor onte e todo, estiveches ultra sí que activísima. estoy... Aquí está. Esta é a pista de Twitter. Esta de aquí. Esta. Esta de aquí. Ok. Vale. E todas as pistas nos levan á ocupación desta persoa. Non podo dicir máis, é que está super claro. Está super claro, día outra.
Está Esta súper foi a, claro. bueno, aí está, a pista do segundo día, perdón, que creo que antes dixen do primeiro. Vale, ora imos á pista 3. Imos empezar por Twitter xa. Bueno, pois aquí bebendo dunha latiña ben eufórica. Aí temos a miña latiña, aí temos un xornal. Que pasa? Que no xornal hai moitas cousas. Hai moitas cousas. De feito, Eu bueno, esa foto ampliei moitísimo para ver todo o que poñía, vin cousas e dixen, bueno, bien. pois hai moitas cousas, o sea, bueno, despois está isto, xa que eu gravei, pois xa volo ensino outra vez porque me gusta. Coa canción de Lana del Rey e, bueno, Que a canción tamén ten cousas. algo que ver. Eu non digo nada. Non digo nada. Bueno, entón, que pasa? Aquí eu xa dixen que hai pistas dentro de pistas. E isto significa que hai que facer zoom. Hai que zoomear a pantalla. Entón, eu digo que no xornal están todas as respostas que precisades, sobre todo a xente que non tedes nin puta idea do que está pasando. Como que no xornal están todas as respostas que Todas precisamos? as respostas. Pois eu, mira, creo que foi a pista que máis mirei, que máis fixen un zoom, puxenme a ler o que poñían, mirei todo e E ampliaches ben. eu Todo. creo que sí, e varias veces, Eu creo que varias non. veces. Porque feito hai unha persoa que sí que o fixo ben e, o sea, e comentouno. E noutro directo que fixen en TikTok hai un par de días, hai unha persoa que tamén o adiviñou Co con periódico. esa pista, co xornal. De verdade, ampliade moi ben o xornal, ampliade ben, me cago en todo, ampliade ben. Dios. Eu máis cos non podo dicir, o sea que senón xa vos digo eu como se chama. Ampliade ben, por favor. Claro, e o xornal feito por ti, o sea, a lata feita por ti, o xornal feito por ti, ademais, todo Bueno, feito. fíxeno e fun aquí á copistería de Vilaboa. Sí, bueno, pero que Que decir, que que o todo chico, feito na mira, túa dixo a cabeza. lata preciosa, Que? Digo, todo feito na túa cabeza, todo salido de aí e currado, o Sí, sea, o curro que hai pero para mí detrás. estas cousas me encantan. Ademais, a lata quedou guapa, o sea, quedou moi Está, pero eso foi o chico da copistería, que me dixei o pendrive, teño que falarlle. Majísimo e, buah, a lata quedou increíble, pero, por favor, mirade, espera, aquí. Mirade que bonita. E que quedou. Faise zoom isto aquí? Non sei se isto fai zoom. Bueno, da igual. Sí, se A non ver se fai zoom. abrindo, dándolle botón dereito No, non sí, fai zoom tampouco. Da igual, dándolle pasamos, botón mira. dereito e abrir imaxe nunha pestaña nova. Podes facer esta. Bueno, da igual. Quedou precioso. Está moi bonito, a verdad. E hai moitos detalles, hai pistas na lata, hai pistas no xornal, de verdad, está moi claro. O sea, Soy sobre todo crack. no xornal. No xornal está, que hai unha indicación clarísima do que tedes que facer. E que se facedes o que pon no xornal xa está. Mira, dinos aquí Ferra, o meu amigo Dani, que por certo, non se te lembrarás que eu te contara que fora gracias a un amigo que te descubrín, que te Sí. dixera, pois ese amigo é Ferra QZ. Foi o que me falara Onde de ti. está? Espera, porque me estou perdendo. O último comentario. Ferrez. Ok, Ferrez. sou crack. Menuda pava. O sea, es que me tiro por la ventana. Ese foi o culpable de que todo isto pase, de que pasas por aquí, pero Zoe Kravitz. Claro, que a mes No, vos imos a dicir nomes total, o único verte a cara se con algún nome a súa cara indica algo, pero que igual tamén a súa cara indica algo ao contrario do que ten que ser. Igual, claro, ti sabes eso de mocatriz, non? Modelo, cantante e actriz. Pois aí estou eu. Entón, todo o que pero, intentedes, eu non digo nada. o sea, o máis importante é que agora nós o que temos que facer é coller e ver a foto e aí veríamos xa a cousiña, non? De verdade, que a xente que máis perdida estades, está todo no xornal. Aquí dixo que quen o dixo? Álvaro, a letra pequena é a máis importante sempre, sí, sí. Ademais, sei que está super clara a imaxe na que quero que fagades zoom. Pero non digo nada máis. As orelleiras son chulísimas, son super chulas. No, que E a dixo composición das aquí, fotos está chula. está, pero eso por Nuria, porque Nuria é unha fantasía, é a miña fotógrafa sempre. Mira, dice Diego, isto é máis difícil que o escape room, tiñas que facer nunca fun a escape room, quero ir.
No, Un escape room, ti perdón. seguramente o farías ben. É Pois, que eu non vou a no, participar esas cousas porque eu tería que ir con xente moi lista para poder salir. Senón olvídate. podíamos facer un directo dun escape room, Dani. ¡Oh! Tía, Sería pues estaría chulísimo. moi guapo. Pues temos que mirarlo. Sí, ¿no? Sí. Estaría moi Estaría guai. superguai. Sí, sí. Pois aí Apúntalo, queda. Podes falar apúntalo. cos do Marineda, que hai unha nova aí, creo. Non Sí, sei. pois mira, Pois a apúntalo. ver que nos deixen ir gratis e nos facémoslle público. Ou que te paguen. No, a min con ir gratis, facerlle Eu publi, tamén. despois tamén conforme. O sea, non pido máis. Eu se me deixan ir gratis, pagolle publi. Eu Eu encantado. Eu non faría zoom en Twitter, pero vos facedo o que queirades. Pero un escape room non te dejará gravar las pruebas. Bueno, Javi, todo podes falarse, O sea, exactamente, depende como sexa, a ver, editando Si é e publi, Pode ser, Eu teño visto algún vídeo de xente famosa facendo cousas aí, xa, estaba guai. Paselles o chivo, para que sepan exactamente que entren e... Pero eu digo que non eu que vos non faría zoom en Twitter, pero vos facedo o que queirades. Joder, de que... Eu xa non digo nada máis. O sea, que eu non digo nada máis. Bueno, Vamos que sí. as... Que? Vamos co outro, porque que isto, a mí me está volando a cabeza. A mí me está volando a cabeza. Vale, a seguinte pista, que xa me estuve olvidando de cal era, porque ahora a Instagram sí que subín a historias as seguintes pistas, pero non pasa nada, porque eu las digo por aquí, vale. Nada, a seguinte pista foi... Aquí hai un par de pistas. Aquí hai un par de... E que son tan obvias. Son moi obvias. Son moi Eu obvias. non vou dicir nada. No, é que son moi obvias. Xente, é moi obvio todo, vale? O sea, é moi É moi obvio todo. Uf, a ver, estou rayadísimo. E lin cousas, pero non as descifro. Eu digo que o buscador de Google está pa algo. A ver, eu vexo a moita xente esta noite sen dormir buscando, claro, eu fixen a búsqueda de mulleres famosas, pero hai xente que vai estar facendo a búsqueda de cada palabra do xornal. Ok, GV, si o atopas, non comentes. O sea, non o comentes aquí. Te vas ao sitio e o deixas en comentar. Bueno, espérate a que acabemos o directo para confirmalo. E, o sea, confirmalo non, para ver si te encaixa co resto de pistas e entón, pois, vas a Insta, Twitter ou a TikTok, a rede social que prefiras e deixes aí o teu comentario. Ou falasme a min por privado, tamén mo dis, e así tamén o escribo eu, e así tamén me levo o premio. Tamén unha opción que por privado sí que me podes dicir, vale, os que adiviñedes por privado, escribidesme aí unha mensaxe, Dani, é esta. E eu, encantadísimo, vale? No, ademais ti tes que reaccionar á canción. Sí, eu non quero saber nada. O sea, eu cando publiques o título sí, pero eu despois non, eu quero facer... Eu non quero escoitar nada nin saber nada antes. Elimina un comentario. Elimina ese comentario, Dani. Non será. Non digo nada. Volk, vale aí, quita o comentario, Volk. Espérate, porque esto fais así, Vamos a ver. Así. Aí está. Vale, Álvaro, baneite, pero xa te desbanei, para que eliminase o comentario. Vamos a ver, as pistas non as subades ao chat. Claro, non poñades cousas, porque senón... Non é divertido, o divertido é que cada quen o faga. Eu non digo nada, e digo todo, vale? O sea, eu non estou dicindo nada. Seguimos. Vamos a poñer esa cousiña por medio. Bueno, vale, despois subín ese día a TikTok dentro desta pista que é todo musical este día. Subín esto.
que levo a miña o mesmo suadoiro de hoxe, o sea, Supermoto Mami, que me encanta. E aí hai outra pista, pero aí cada quen ten que xuntar as cousas. Pero como que Hai que facer pero investigación como que hai policial. outra pista aí? O sea, vale, eu vi o vídeo varias veces. A pista, eu dixen que este día vai todo de pistas musicais. E despois a Instagram subín a historias esta canción. Cal era? Esta. Esta canción compartín. Ok, pois esta. Vale. Canción de Stargirl Interlude. O chat en directo se sube cando mañá subas isto a YouTube? No. Vale. Sí, no. Porque non se vai a ver, só se vai a ver a imaxe, o sea que non hai problema. Non hai problema. Vale. Despois, esas son todas as pistas dese día. E xa o último día, subín a que subín? Subín a Twitter. Que fixen aquí? Ok, vale. Esto, se alguén recoñece isto, que diga que o recoñece, pero non diga o que é, por favor. Eu? O sea, que? Eu non o recoñezo, Ti... eu non. No, vale, non pasa nada. Pero para nada, ademais. Vale. E despois, a TikTok e a Insta subín o mesmo vídeo que foi este. Última pista del juego. ¿Sabéis ya cómo se puede llamar la canción? Última pista del juego. E xa está. O sea que esas son todas as pistas. Última De verdad? Como? O sea, Fernando, estáme dicindo Fernando que él adiviñou hoxe ahora mismo en 2 minutos que levamos aquí falando, adiviñou xa, o sea, pero é que Fernando é moi Ao mellor foi polo que dixo Álvaro, Fernando é moi listo. Fernando, foi... No, pero non escribades cousiñas. Bueno, a ver, o de Fores que salía. Ok. O de Fores salía. Eu non digo nada. Pero... Ti vas, ahora que xa acabou, ahora é cando podes ir a Twitter, TikTok ou Insta, que prefirades, e poñer neste vídeo en TikTok, en Instagram e aquí. Como sale aquí? Bueno, como vedes, hai multitude de respostas. Hai máis, pero non sei como se baixa. Hai unhas cuantas, vale. E despois, en Twitter está fixado arriba de todo. Aquí, contestades, co hashtag que oculta hidden e poñedes o nome. Que en Twitter de momento ninguén se quixo mollar. De feito, dixo unha persoa que estaban esperando o último día. Claro, é que vai haber xente que vai a ser moi zorra e vai esperar a que a xente escriba e vai dicir, bueno, se 4 digo o mismo, vou poñer o mismo que ese. Que solo... Pero ti non viches os comentarios de Instagram, non? Sí, os mirei, sí. O sea, que hai unha variedade interesante. Sí, no, por eso dixen, a ver se teño algunha idea, pero nin de coña. De repetidos tamén. Entón... A ver, é certo que eu, por exemplo, empecé outro día, ahora que estou pensando, o sea, empecé outro día, non, foi unhas semanas a ver Euforia, e cando eu vin no periódico e tal, e dixen, hostia, pois, igual tiña que ter visto xa toda a serie, o sea, todo para saber. No, para sabelo non é necesario ver a serie. Vale. Pero non digo nada máis. O sea, catro dos que están no chat, hai alguén, o sea, todos estes, menos Fernando, Álvaro, igual, estades perdidos como a min, porque... Eu calo a boca até 5 minutos antes co o Fernando que non se pasa o tempo, O único que sei é que non acertaría na vida. Que busques as pistas. Gordini o do xornal é moi claro, É que eu xa máis non podo dicir. E xa está. O sea, tampouco podo regalalo. No, pero, ahora, mira, é que vou intentar pensar en outra cousa porque senón vou estar dándolle 50.000 voltas. Pero que estaba moi guapa a forma na que estás presentando isto, Como que o xogo? Sí, é moi aquí ahora mesmo.
É moi interesante, porque ao final, claro, o típico de subir as cousas directamente á canción ou poñer as letras vacías o espacio e di Dani, estou me sentindo moi reseso non pillando moitas cousas. Non te preocupes, Dani. No, a ver, é que é moi de nicho. Eu sei que, por eso estamos facendo este directo, porque eu sei, sou consciente de que é moi de nicho. É As pistas son moi de é nicho. bastante claro do xornal. Mira, Álvaro, ao final voute banear, sí. O sea, é bastante claro. Sí que é moi claro, no, está ben, non digas nada máis, Álvaro, pero ten razón, eu xa o dixen, o do xornal é moi claro. Non, é que non o podo dicir de outra forma. Pero como É que de ser verdad que é claro? moi claro. Ademais, non podo dicir nada máis. É Pero que non como podo... pode ser claro se eu agora que estabas poñendo, eu abrín aquí a foto, teño aberta noutra pantalla e estaba facéndolle zoom aquí a imaxe e como pode ser moi claro? O sea, en que momento pode ser moi claro se estou facendo aquí zoom e que vexo un periódico moi ben posto, pero Hai que facer zoom ben feito. Hai que facer ben as cousas, hai que mirar ben todo. Eu non podo dicir máis. a ver, mira, é que sabes que me está pasando a min agora mismo? Que agora estoume Álvaro, non fagas caso a Diego, O sea, eu agora quero adiviñala, pero non que me envíes nada. O sea, eu agora quero adiviñala, o sea, agora quero se meter na cabeza adiviñar o título para saber que o adiviñei. Non quero saber, o sea, eu non quero premio. Eu non quero o adianto da canción. Pero de nicho estou. de nicho está A ben. ver, Sí, gordito está moi está guai, está moi, o sea, está moi guai. Se Claro. sigue Lavadón por aí, poderá confirmar que está moi guai. Pero non podo dicir nada máis. Creo que xa podemos quitar a pantalla compartida, de feito, Dani. Vale, sí. Vamos a poñer por aquí. Así. Un bizón de 50 euros. Un bizón de 50 euros dimo, o sea, facedeme a min un bizón de 50 euros e vos envío canción, xa, o sea. Di Puskis, o título non será periódico. Proba suerte. Oye, cuidado, espérate. E se ahora estamos que a tontería de tal... E quen se chama periódico? Ten que é o nome dunha muller famosa. Claro. O do Zoom era polo... Claro, o do Zoom era polo Bizum. A ver, eu creo que... A ver, por 50 euros... creo que igual Hidden tamén di o título da canción. Claro, no, eu por 50 euros paso vos... Mira, por 50... Pasa usted, No, por 100. No, por 50 euros paso vos a canción, si queres. Oye, sería un buen negocio. Outros non me A verdade que sí, Tienes esa canción? Fai un Bizum 50. Tomas por culo. Tanta tontería de pregar da que Spotify, non sei que non. Fai un Bizum 50. A tomar por culo Spotify. Paso a canción. Claro, en la letra pequena di Diego están os datos para facer o Bizum. Aí está. Planeado. Está planadísimo. Sí que está. Ok. Xa podo pechar esta pantalla. Sí, xa podes quitar. Aí está. E poño isto en grande e xa vexo todo super ben. Ok. Bueno, pois é que é eso, é que máis claro a auga. E cando vas a publicar logo O venres. O sea, a ver, xa A canción dis, no, ou o nome. O título xa o venres. O venres. Por iso acaba o xoves de noite ás 23:59, Quen está esperando aí para poñelo 5 minutos Non antes? estás esperando para 5 minutos antes. Pois cuidado, que é 24 horas, 59. pouco máis de 24 horas quedan. Aí está. Nada. Eu. Ding dong. Ok, pois me canto o nome. É un fenómeno. Pois, eso, que ás 23:59 xa se pecha e entón eu xa me quedo, fago capturita de pantalla dos nomes das persoas que adiviñaron, xa me quedo cos uses de todo o mundo e nada, e o día seguinte xa publico o nome e envío un anaco bastante interesante da canción. O sea, va a ser un... Xa está ben a hora do reloxo. Vai ser un adianto interesante, ademais. Vai ser moi guai. Van a ser... Que momento da canción? O inicio ou non sabes todavía o que vas a enviar? Sí que o sei, pero non che vou dicir. No, porque creo que a xente ata que, o sea, non sepa ben onde ubicalo ata que non escoita a canción enteira. O sea, tampouco vas a facer... Igual sí, o sea, agora vou facer unha pregunta e ti vas a responder e a saber. Non vas a facer o típico, porque claro, o típico que se fai cando vai a pregar en Spotify e podes ver un adianto e os adiantos sempre son
os 5 primeiros segundos que eu digo, Ah, no, son 30 ou 40 segundos de canción, carallo, Sí. hostia, é un adianto curioso. O sea, Sí, de feito antes que a ninguén, porque eu ata o luns non vou subir nada a TikTok de nada. Porque a TikTok empezarei a facer unha pequena campaña tamén e ata o luns seguinte non vou subir nada. E non vou subir algo tan grande tampouco. só vas a subir poquinhas cousas. Sí, depende. A ver, subiría algunha reacción tamén. Claro, porque Entón, agora ti, que isto é o que a movida o que falamos sempre con moitos artistas, moita xente que pasa por aquí, a movida de que ti agora eres que marcas un pouco os ritmos. Quen decides o que subir. Bueno, que a sí. xente que te poida axudar, non? Pero ao final eres ti quen... Non hai unha discográfica xigante, non tes 100 personas que deciden o... No, pero a veces xa, a ver, estaba ben ter alguén pero bueno, para non xestionar todo eu. Pero sí que é certo que, bueno, pois, marco eu os ritmos e os tempos, pero sempre tendo moi presente cales son os tempos que adoitan funcionar. Eu, ao final, non é que simplemente suba, por lo que me sale a min da cona, senón porque me fixo moitísimo en como traballa xente grande, e xente tanto con sello como xente bueno, que os sellos tampouco están facendo o mellor do mundo, pero bueno, como xente independiente que lle está indo superben, entón, pois, un pouco seguindo eses tempos, como traballo eu. Claro, é que ao final eso que... Ainda que ti digas, joder, non é como me gustaría mellor presentar cousas ou facer cousas, pero claro, xa é bastante complicado de sacar algo sendo independiente, cando para ir Claro. por riba, que ti ora colles e digas, pois eu non vou a publicar nada, non vou a poñer nada, e de repente saco o tema o martes. Claro, xa sería xa loitar todavía máis contra a magnitude da música que hai agora mismo. Xa, no, o sea, no, ademais tes que pensar cada canción, como vendela de forma que sexa diferente, que atraiga o a ver, a min tamén me gusta, teño a sorte de que me gusta moito o marketing, e creo vamos, que mal polo menos non se me dá, senón vamos de velo. Sí, Gustarme, no? gústame, e nada, entón, bueno, pois teño esa sorte, que en canto, sobre todo marketing creativo, me gustaría simplemente pensar as cousas e que xa as levar a cabo outra persoa, non? Ou equipo, sería o ideal. Pero como non son ideales, pois E o tema vai ir acompañado dun vídeo. Que do vídeo sí que fuche subindo tamén cousiñas, adiantos, hai, bueno, adiantos, imaxes da grabación, hai unha moto, hai varias cousas de como foi a grabación. Claro, non poderás contar moito porque, claro, se non sabemos o título tampouco vas a poder contar moito do vídeo, pero... teño que dicir que tanto a canción como o videoclip, contan historias independientes, o sea, de feito, ui, non sei que se seguimos en directo, non é que Sí, sí, escoitei algo raro. pechósete a túa pantalla e ahora teño que adaptar aquí o asunto porque Ah, ok, e por que se me pechou a pantalla? o non estar usándoa puxose... Pero é pasa? Ah, vale, pois Facemos perdón. así. Facemos así, perfecto. Aquí estou Non se outra vez. nota. Aí está. Ves? Perfectísimo. Bueno, dixéronme antes no chat que fixen unha campaña da hostia. Sí, Moitas puxo... grazas, jo. É que a campaña é bestial. A campaña é chula. Moitas grazas, Ferre. Como te chamo? Ferre. Chámalle Ferre, chámalle Dani ou chámalle Tonto tamén. Por tonto vai Dani. a... Outro Dani? É outro Dani, sí. Outro Dani? Ao final vou marchar rayado polas fisas e con unhas ganas enormes de escoitar o tema. Oh. Ese, pues, a ver, a primeira parte non tanto, pero a segunda é sobre todo a máis importante. A dar ganas Sí, de sí que escoitar é. o tema. Teño que dicir unha cousa, e é que de momento todo o mundo que o escoitou, eu cheguei a ensinarllo, mira, pasou unha cousa, eu hai xente que lle ensinei unha única vez, xa fai, de festa ademais, e lles dixen, amizades, e lles dixen: "Ensínoche agora, pero tes que olvidar a canción para gravar a reacción". Sabes? O sea, ademais creo que non estaba rematada aínda, non recordo, ao mellor si. E claro, porque normalmente, pois, se esquecen, escoitas algo de festa e tal, e pois tampouco te acordas moito. Pois xa non podo, porque tes o que ir con estas persoas pola rúa e que vayan cantando a canción e ti dis, pero cala a puta boca. En serio? O sea, estamos falando dunha Dicir, canción desas que escoitas e xa non se marcha.
É que xa te digo, a canción pediume que a escribir, a estar aquí todo o rato, pumba, pumba, e eu, bueno, pois vouche escribir. E nada, e contaba isto tamén porque ademais co videoclip pasou un pouco igual, tampouco sentín como, a ver, eu cando escribo, moitas veces, pois teño imaxes na cabeza, moitas veces as imaxes veñen antes que a propia depende, ¿no? A veces tamén me axudan a saber por onde quero tirar a canción ou non, depende. De feito, iso pasoume con Midnight Hunt, que tivo 1000 versións e para saber para onde tirar a canción era como que eu tiña moi clara o que eu, o sea, esas imaxes, esas referencias visuais, o que eu estaba vendo, e, e entón eu escoitaba a canción e pechaba os ollos e veía se me encaixaba. E cando encaixaba decía, así, por aquí imos ben. Entón, neste caso, sí que é certo que eu tiña como unha idea un pouco máis básica, incluso máis repetida, de feito, está moi guai porque ti pos esta canción sobre un videoclip de Dove Cameron, sobre todo o comezo, o primeiro minuto, os 30 segundos, e que van clavaos, parece feito pa ese videoclip, unha pasada. E nada, era claro que eu tiña xa estaba como moi influenciada por eso e tiña como eso na cabeza. Que pasa? Esta canción ten un mensaxe potente detrás, ten un mensaxe moi importante que eu quería, pois, levar ao Benidorm Fest. Pero bueno, vou levar de outra forma a outros sitios, ¿no? E entón, pois, o que quixen ao final foi crear unha historia independiente co videoclip e que tanto a canción tivera o seu significado independiente e o videoclip o seu significado independiente. Entón, está quedando moi chulo. Un videoclip, vamos, do nivel de Dragonfire. A ver, sea, eu creo que en canto a calidade que xa falamos cando que outra conversa que se che dixera a calidade bestial daquel videoclip, que é un videoclip tremendísimo. eu creo que está en mellor calidade, de feito en Drowning Fire aínda falaba outro día con Jaume, o dire de foto, que utilizara unha lente que bueno, pois era como que fai que a imaxe non sexa tan clara, ¿no? E era porque era un pouco, pois, a estética do videoclip. E claro, neste ves unha calidade brutal e xa non todo solo iso, senón que hai un montón de, o sea, hai varios, escenarios que son construídos. Entón, Videoclip, por certo, de Dragonfire que o presentachedes para os Mestre Mateo. os Mestre Mateo, sí. Que guai sería, non? Buah, sería superguai. O sea, eu non creo que gañemos o Mestre, pero estar nominada, cundía moitísimo. E xa non solo por mí, sino por todo o equipo maravilloso que está sempre comigo e que traballa un montón e que é unha pasada. O sea, e que o dan todo por este proxecto, ademais. Porque ti eres independiente, pero tes unha de xente detrás que te axudan e que traballan contigo e que van contigo a morte. Totalmente. E que me quere un montón e que eu quero un montón. O sea, é unha maravilla poder contar con xente así, é moi bonito. E non todo o mundo ten esa sorte, a verdad. Eu creo que ademais o máis importante de cando eres artista emerxente e estás empezando é unirte con xente como a ti e crear, pois que facer piña, a verdad? E é moi bonito cando salen, pois, sinerxias e todo flúe de forma creativa, moi bonito. E, por exemplo, dicías antes de Nia Tweet, que estivo por aquí, tremendísima. Tamén, que guai, non? Que vos, máis alá da amizade que xa tedes, pois que vos xuntes tamén a escribir as letras, a estar xuntas e a Xa, colaborar tamén para o teu proxecto ou cousas ti con ela. totalmente. De feito, é o top que levo na portada o sea, da portada da canción e na sesión de fotos que, bueno, que se viu antes o vídeo aquel e que irei subindo, fíxoma ela, cunha placa non sei, dun material que cunha pistola de calor se amoldaba o corpo. Eu dixenlle: "Boa, Nia, quero este top desta marca, pero, si colaboran conmigo, que non si quererían, vai tardar un montón de tempo e non vai chegar a tempo, porque estas son as fotos que enviamos ao Benidorm Fest, ademais". E nada, díxome: "Necesito esto, e te lo hago". E nada, fixo. O sea, hostia, que ata ese punto nun momento, o sea, nun momento, como que en 2 segundos, faite Sí. un top No, no, nun momento, o sea, nun momento de dicirlle esto e empezar a enviarme vídeos de non sei que, te lo hago yo. E yo, vale. hostia, Flipas. hostia. É que a mí me encanta, xa me encantou cando outra vez, cando falabas do teu equipo. Da xente que está contigo, deste momento,
de que ao final que guai, non? Que teñas xente xa non que faga que te axuda a facer videoclips de calidad ou que te faga o top, que eso ao final, home, é importante, pero son cousas secundarias, non? Pero ten xente que te apoia, que está contigo a morte Ya. e que fai todo o posible, todo o que está nas súas mans para que o teu soño, para que as túas ganas de sacar algo, de levar adiante o teu proxecto, pois poñemos todo para que isto vaya pa adiante. Claro, pero é que tampouco é só o meu proxecto. O sea, eu, por exemplo, o que máis feliz me faría neste mundo é que a mí me vaya super ben para que eles lles vaya super ben tamén. Ao final é eso bonito, poder crecer e ascender na industria xuntes. A min, o sea, é o que aspiro. Home, está claro, sí que sí, al final non vas a facer algo se non tiveses un obxectivo non farías nada, é dicir, non te poñerías a querer facer un videoclip curra, unha canción ben feita, non estarías facendo cousiñas como as que fas. Bueno, hai de todo no mundo, Que hai de todo. que iba a decir, que podemos esperar do resto de cancións que veñen ou das cousas que estás preparando? Que podemos esperar? Ok, vale, pois a ver, para empezar, non sei por que Drowning Fire tivo tantísimo éxito. Bueno, a ver, que lle collín rabia a canción, supoño, un pouco de asco, tampouco rabia, despois de... porque, joder, fixena xa hai 2 anos casi. E non esperaba que despois, cando xa me atopaba noutra época, pois funcionara tan guai, non? Entón, bueno, recordo ademais empezar a facer música para o Benidorm e decir, buah, é que teño que facer algo como Drowning Fire, é que non quero facer algo como Drowning Fire nin de coña, non me apetece nada. Bueno, pois por fin temos unha canción de atmosfera similar a Drowning Fire, pero máis escura. E de feito, foi Ladón outro día, creo que me dixo que lle asustara un pouco, sobre todo a parte das risas e tal, pois dá máis medo. Hostia, que aparte das risas, cuidado, a primeira vez que escoitas, claro, lo que esperas é como... Perdona? E se non dá medo a canción, dá medo o vídeo. Hostia, O vídeo vai ser intenso. hostia, que... Joder. Alguén, xente do chat, alguén ten unha forma de tirar o tempo para adiante? Mira, están falando por aí porque encanta, porque está moi... No, por favor, porque aínda teño moito traballo por facer. Si, mira, esta canción é o seguinte single que vou lanzar e estaba para cando estaba para conectar contigo, o sea, Sí. falvos a vos, o público, cando estaba a conectar con Dani. Estaba eu rollo, creo que non chego hasta ahora, porque estaba con Cris como produtor conectada, que estamos, pois, producindo a canción, porque de feito fan as cousas aí ao final e estamos decidindo como iban a ser esas cousas. Porque sacar as cousas da miña cabeza tampouco é fácil, porque ao final eu son unha persoa sin formación musical, que eu compoño moitísimo por oído, vou aprendendo aos poucos, porque de feito un dos meus objetivos é cando poda ir vivindo a música e estea guai, ir a clases e todo super guai, pero de momento non podo. Entón, pois, moitas veces, o sea, é difícil producir para min, porque é un traballo de intentar sacar así da miña cabeza o que teño. E non é nada fácil. Claro, porque eu imagino, ti tes unha idea, xa falábamos dos produtores daquela, pero a faceta do produtor que estivo por aquí Iago Blanco de un Unroll Studios, que falei con el fai unhas semanas, e a faceta do produtor que non se lle dá importancia moitas veces que como va así o produtor, así dis así daquela maneira, e un produtor pode facer que un tema sone maravillosamente ou que o tema que a túa idea da cabeza sexa unha merda unha vez executada. Mira, vou falar, non vou dar nomes, pero eu teño un amigo que é produtor, coñezo varios produtores, vale? E lle encargaron un tema, un pavo que dis: ok, e fixo unha base que dis, é que isto é increíble. E despois puxo a voz este home que ademais
xente que, o sea, foi unha persoa que non tiña como aspiracións na música, ni nada, era que quería facer esta canción e xa. Sí. E dixen, por favor, non lle des esta base. O sea, era unha base tan boa que o pavo sonaba increíble, pero unha pasada, bueno, sonaba, o sea, se te queda na cabeza. E dixen, por favor, non lle des a base, non lle des a base. E obviamente te oía porque o fixo pa él, ¿no? Pero esa, o sea, o papel do produtor é super importante. O sea, o produtor é todo, sin produtor non existe nada. Ten que haber talento tamén, pola parte do artista. Sí, claro, a ver, un produtor Pero o normal- produtor pode crear o talento onde non existe. O sea, o papel do produtor é moi importante. Claro, porque ti podes gravar o teu tema na casa, porque ao final agora é relativamente sinxelo facer algo na casa, porque ti o colles un micro, un programa... Eu non podo facelo. O seu gravo as voces na casa. Eu as miñas voces gravo as eu. Pero non podo coller e producirme, non podo elexir os meus sons, non podo decir en cada compás como vou poñer as cousas. Que é certo que con el xa me vou poñendo moitas veces, pois aquí quito isto, aquí meto isto, tal, non sei que. Pero eu a producir eu só unha canción non podo, é imposible. É moi difícil. No, claro, Producir é moi claro, complicado. por eso digo, que ti poderías facer, o sea, digo, podrías facer X cousas, pero claro, non quedaría nin igual, nin nada. A ti non te aprender moi esa faceta? Sí, eu quero aprender. Un dos meus obxectivos é producirme. De feito, Cris tamén me di que cando produza vai ser... E o meu primeiro produtor, David se chama, o primeiro que me fixo Drownify Fire para min, dende o principio díxome que cando eu aprenda a producir vai ser increíble. E eu estou de acordo, pero aínda queda tempo. De feito, é unha das cousas que máis me agobian, que a idade que teño, onde estou, e non ser capaz de chegar a manexar o suficientemente ben a música a tempo como para eu poder, pois, facerme a min mesma, non? Claro, pero, hostias, pero xa moitas cousas manejas. O sea, se xa te tens que poñer agora a manejar a produción Xa, tamén... pero oxalá. O sea, e ademais son anos de... Non sei, eu quero facer moitas cousas raras. O vai é que, eso, ao final vou traballando con distintas persoas tamén. Agora estou facendo tamén unha colabo cun chico de Andalucía e creo que vai salir algo moi chulo. E non sei, Cantas colaboracións podes ter? Ou tes previstas... teño un montón con Cris. De feito, antes estábamos buscando sons e dixen, Cris, envíame... Porque atopou como un loop chulísimo e dixen, boa, envíame ese loop, métolle voz e despois miramos de facer algo, unha colabo con eso. Pero, porque, bueno, é que Cris e eu imos sacar un EP de colabos. O sea, outra cousiña que se vai abrir. Pero antes de verao non, O sea, eso para despois. Pero seguramente lancemos antes de verao. Hostia, joder, vamos a ter Hidden Xa. Policía. É que levo, a verdade é que levo bastante tempo moi parada, pero preparando cousas, realmente. Claro, porque ao final parece cando un artista, cando se digo que este artista non estaba facendo nada, e non, ao contrario, o sea, ti levas tempo e facendo. E di por aquí Volk, di pasiño a pasiño e ano a ano xa medras e melloras e aprendes. Todo o seu tempo e nunca é tarde. Moitas grazas. Sí, a ver, pero me raio moito. Eu co tema me raio moitísimo. Pero Sou creo unha que rayada. casi imposible, non rayarse. A máis menos nivel, pero... Xa. Porque claro, ao final, joder, rayome eu facendo cousas aquí e o meu non teño un obxectivo, non marco nada máis que pasalo ben e pasar un rato agradable, que a xente no chato pase guai, coñeceros a vos, pero no teu caso, o que estás a facer non que como a mí non é un hobby. Xa. Pero E, bueno, o teu é hobby, pero oxalá non, a ver, pero hai cousas, eu non me plantexo nada, ni de cosa, eu pásalo ben e guai, aparte, joder, estamos falando de eu que son aquí un mierdas e ti que eres unha persoa contada. A ver, non fales así de ti, o primeiro de todo, Dani. No. Ya sabes, No. me gusta falar moi mal de mí. No, pero non é así, non. Sí. Que va. Non, mola moitísimo o que faz, ademais. Eu creo que non hai... Hostia, mira, Hai máis canles e tal, pero, por exemplo, a mí me gusta, a mí como espectadora tamén me gusta moitísimo o que abordas e tal, e tamén ata que esteas pendiente do Benidorm e de todo, eso non é tan común. Nos aquí. é que, a ver, eu cando empecé isto, o obxectivo era distinto, pero eu dixen, eu vou falar da música que escoito da que a mí me gusta. A mí gusta o Benidorm Fest. Pois eu, mira, dos directos que fago suelen ser dos que menos xente ten cando falo de Benidorm Fest,
pero porque a mí mólame. Entón digo, a mí gústame. Eu vou facer. É que Sí, eso sí. É que hai xente ademais que se centra en simplemente a ver, tampouco coñezo tanto Twitch, pero sí que pasa ahora que moitas veces si vemos que algo non ten tanto público, non falamos delo, pero mola eso, o sea, falar do que nos guste e xa está. Estou vendo por aquí, estás dicindo que Hidden vai ao Revenidas, pero mira, pedídeme, por favor, ide aos Instagrams ou aos Twitters dos festivais e pedídeme aí, porque pa Hai, que me leven. hai algunha data, porque eso non te preguntei, algunha data que teñas en mente ou cousiñas que sepas que se poden chegar a dar? Lóxicamente, non se poden contar, pero tes algo en mente de como te gustaría ou como queres presentar as cancións ou ir facendo concertos? Que ao mellor pa semana hai algo, A mellor pa semana hai algo. pa fin de semana que ven, Hmm, pero non sei aínda seguro. espérate, fin de semana que ven... Hostia, pois mira, fin de semana que ven pode ser interesante. Hostia, é que a O sea, esta mezcla... semana, o sea, a da semana que ven, a Sí, do sí, sí. 11, 12 ou algo así. Sí, por eso, sería perfecto. Hostia, é que, mira, por exemplo... E mira, me encantaría ir ao Lorofacu. O sea, por favor, podedes ir e pedirme. Ademais, A pa ver, semana, vai vir vou por... empezar a enviar notas de prensa a todo o mundo. Entón, podes pedirme e despois chega a miña nota de prensa. A ver, Lúa Mosquetera vai a vir por aquí. Non sei cando. Pero vai a vir por aquí. E é unha das que está Ao mellor xa teñen pechado, na organización. Así que... Aí E non, estaría guai, sí, estou de acordo, pero e non terán pechado xa o festi? Que, mira, Fer é moi amigo de Lúa, por favor, fala con... E o digo de verdade, sí que é amigo dela, Porfa, porfa. Di que non o ten Di que non o teñen pechado, creo. Hostia, hostia, estaría guapo, É que, Porfa. é que aparte é un festi no que pegarías... Mira, por exemplo, decía Sí, dos ¿no? Revenidas. Nos Revenidas eu creo que tamén quedarías chula. Pois faladellos do Revenidas. A ver, imos empezar a apuntar aquí festi. Vou Claro, mandar. ti apunta, porque son dos festivales nos que eu vexote actuando moi guai, A ver, o Lorofacu, obvio. Veña, ao espera, que non sei escribir. O Revenidas tamén. Buah, sabes que me cundía moitísimo que me levaran ao Nachiños Fest. Tamén, É que é moi guai. tamén Que estaría máis? moi guai. Eu teño unhas festivales, realmente non se me ocurren. Xente, que festivales soledes ir? Ou a que festivales ides para que... En que festivais me vedes tamén? Ou sí. Sí, claro, a ver, porque hai festivales nos que é o mellor... O surfing de Lérez. O Surfing Lérez. Oye, pois sí. Aí está, apuntou tamén. A ver, eu non, o que pasa que ese xa é máis complicado. O noroeste pobo É aquí na que Coruña, ese no xa... Candeloira, se estivas Candeloria. Ese é en marzo, pero tamén... No, ao mellor está pechado. Ese está bueno, está pechado, ese sí que está pechado, pero bueno, non sei se ao mellor poden facer un añadido. Non sei como teñen o planning feito. Sí que ten o cartaz pechado. Pero para o ano que ven. Pero para o ano que ven. Pois tamén. Espera. Ai, perdón. Ok, pois eso. Se me olvidou o que estaba dicindo, pero... nada, é que eu preciso un booker, é que eu estou mal, Claro, é que ahora a movida dos festivales, por exemplo, ou a movida incluso de actuar en salas, non é simple, o sea, é ultra complicado. Xa, bueno, teño que dicir que polo tema non tanto salas, pero hai algo aí montado de festa así, non vou dicir nada. Hai algo montado de festas. Non vou dicir nada. Pero estou con... Vou dicir con quen? Bueno, vou dicir estamos Sí, preparando cousas moi guais para comezos de marzo, moi probable. para comezos de mar. Xente, por favor, todo o que estás dicindo, intentad adiviñar, por favor, poñede cousas. Non ides adiviñar. Non, ni de cousas, seguramente. A ver, non Isto estamos non. adiviñando, a ver, non estou adiviñando eu o título Digo dunha yo. canción con tantas pistas como para adiviñar o que estás dicindo agora. Sí. Vai estar guai. O sea, estamos preparando algo moi chulo e eu formo parte de tanto
da esta da, como se di, da organización, que somos 3 persoas solo, o que Vale, non xa son moita sei. xente. Xa sei. Non digo nada. Faleiche de algo? No, pero dixeche eso de 3 personas. Entón xa sabes quenes somos? Non sei quen sodes, pero sei o que, creo que sei o que. Porque eu vin outro día un comunicado de algo que dicían que eran 3 personas, pero igual non, igual estuvo ahora mismo. No, non No. sacamos ningún Pues comunicado entón de non es, nada, vale, entón nada. Que creías que era? Ahora digo. É que non sei como se chama o nome, que aparte me cuadraba, porque aí actuou Nia, que é un... Non estou aí, mentira. Cara, que dixeches 3 personas e no comunicado falaban... Solo son 3 persoas? No comunicado creo que dicían 3 personas, sí. Ah, ok, non E sabía. entón, claro, dixe 3 personas e que non me Pero sale non o vas nome. desencaminado, Vale, é que non me sale o nome dese rollo. No, pero non digas nada, ahora que dixen que non vas desencaminado. Vale. Non das pistas falsas, Dani, non, pois xuro vos que eu estaba ahora contentísimo porque adiviñara algo. Dicir, ya, adiviñei. Pero non. No, pero de momento bolos como tal non creo que dea, porque alquilar salas, ollo. Entón estamos esperando algo moito máis chulo. A mí Claro, me parece moi guai. é que eso é complicadísimo. Por eso dicía que ao final, joder, ir a actuar unha Sí. sala e pagar uns cartos que é complicado, porque non estamos falando de 50 euros, non son alquiler de 50 euros. Xa. E eso é unha das partes máis complicadas que tedes os... A ver, hai salas que é pouco, igualmente, pero sinceramente que non estou agora para meter en 50 euros, sabes? O sea, o pouco que teño vai todo para que é unha putada, porque a ver, se non faz tampouco ingresos. Entón, bueno, estamos preparando as cousas a ver que pasa. Claro, pero ao final tío, o obxectivo agora mesmo é promocionar e que se coñeza a túa música, máis seguramente que facer, supoño, 50 concertos en 2 meses. Xa, pero dos concertos e do que comes. No, claro, pero me refiro é que ao final é un pouco a pescadilla, non? Que se morda a cola, o feito de, Sí, claro, exacto, pensaba outro día, tes que totalmente. sacar música, tes que dar a coñecer a música, para dar a coñecer a música hai que meter cartos, para facer videoclips ou para facer cousas, para gravar chulo, e ao mesmo tempo, se non actúas, tampouco ingresas. Exacto. Por isto, darles grazas a Max Miau Miau, que se acaba de inscribir 11 meses xa por aquí. Moi boas noites, Max. Chegas un poquinho tarde, pero chegas. No bolo do puti o puti creo que sí que sigue aberto. Pero un bolo no puti? O 4 de marzo, Dani, Dani pois máis estamos eu liados. estamos Estamos Pois non o liados. 4 de marzo. No? Vale, me sirve. Vale. E espero que... E non será o 11 de marzo, non? Pois deixa de preguntarse. Despois- Pregúntame despois o que queiras. Despois, Vale, cando pregúntache acabemos... despois. Vale, pregúntache despois. Pregúntache despois. Non sei se queres dicir algunha cousiña máis, se queres... ou a xente do chat ten algunha pregunta... O 11 no, por favor, canto tempo sin ver... Ah, vale, eso de outra persoa. Se alguén do chat ten algunha outra pregunta... Eso sí, de si cousas tedes algunha pregunta... que queirades preguntarlle por algo... Sí. No, ao final non vos comentei que, bueno, vou xa dar en exclusiva que, bueno, creo que xa o dixen en algún lado, porque me encanta dar spoilers, como non. Pero nada, vense un EP dentro de nada. Vai ser este single, outro máis se sale o EP. E despois algún tema por aí, rexistros novos de Hidden e... Bueno, en realidade todo o que escoitar son rexistros novos en xeral. O sea, vas a explorar de todo, ao final. Sí, estou moi exploradora, a verdad. Podería chamarme Dora, pero chámome Hidden. Pode ser que o EP se chame Hidden la Exploradora? Ou a canción? O EP Hidden la Exploradora, cuidado, Pois o EP, non vou dicir o nome, pero vou dicir que o sea, a verdade é que eu ao principio non pensaba facer un EP nin sequera físico nin nada. Non sabía moi ben nin como chamalo e de repente dime conta de que as cancións teñen unha única cousa en común, nada máis, e así é como se chama o EP. Joder. Vale. As cancións teñen algo en común e así se chama o EP. Vale, Unha única cousa. Non sabemos todavía o título da canción, pero agora temos que Xa. adivinar o título do EP. Bien, gracias. E é unha cousa bastante persoal, o sea, explicarei no seu momento, pero digo, bastante difícil de adiviñar. Mira, di Ferre, imos ter cambios novas cando saia o EP? No, camis aínda teño aquí bastantes. De momento,
camis novas o mellor hai, vai haber EP físico, e camis novas o mellor hai si empeza a irme ben, entón mercarei camis novas. E tes os pósters, non? Teño pósters que aínda non os subín. É que eu teño... Ti tesme que guardar aí os meus, Teño aquí pósters que vendín solo pósters, Deixa fixen ver pósters esas para vender camis. no concerto de Pobre e xa non avisei a ninguén máis. Max, esta cami que ves aquí. Esa cami esta, pero meu amor, ai, Este de aquí. aí está chulísimo. Que a teño posta aquí detrás. Sempre está nos directos. Unha das que sempre poño na miña colección de camisetas. Aí va, que se cae. Vale, vamos a poñer así. A miña E colección si, teño 2 pósters. Teño que, supoño que cando suba a canción, cando xa estea lanzada, lanzarei, o sea, subireivos para que os vexades e quen queira que merque, claro. Os 2 que xa teño e imprimirei tamén algún do novo videoclip. Claro, porque ao final eso é unha das cousas importantes que a xente ten que ter en conta tamén. Falabas dos concertos como forma de gañar ou de que axude, pero o merchan tamén é moi importante para que todo vaya funcionando. Xa. Ese A ver, é tamén- que ademais eu creo que o merchan é superimportante. Eu creo que é unha inversión, pero cando eres artista, ademais, que a xente poda acceder a ti a través de eso, para min polo menos é valor. E mira, din por aquí que se están rayando polas sombras que aparecen Melón. Melón e o das... Non se ve, a ver. Melón, estás aí, meu amor. Aí está. Melonciño, está aquí. Entón Melón vaise movendo. E o Melón que... vai facendo sombras. Non hai espíritus. Podían ser espíritus, pero é Melón. Canto tempo ten? Ten... Creo que vai facer 4 anos xa. Melón! A cara. 4 Claro, o pobre anos, anda por riba di, que fas aquí? Falando con este, non me estás facendo caso, eu estou aquí. No, el está aí tranquilísimo na cama. Ai, que cariña me pon. Dille que xa te vou deixar libre, xa te vou deixar libre. No, el Necesitamos está aí. sorteo da Cami. Sorteo xa houbo fai pouco, Pero... A ver... Pero bueno, non contigo, houbo No, pero con mira, con Rodri. podemos facer unha cousa ahora mismo. Pero solo teño Ms e Ls, A ver, ten Ms e Ls. Solo teño Ms e Ls. Ten Ms e Ls. Entón, eu creo que vouche pagar eu, lóxicamente, pero eu creo que como forma de casi pechar un sorteo entre a xente que estivo por aquí. Queres facer así un sorteo en directo? Sí. Ok, Sí. e como se vai facer? Espérate, como se chama o programa que usaba para sorteos? Pero que está como linkeado a Twitch ou así. Váleme a ele. Que a xente que está en directo. Que a xente que está en directo, como se chamaba? Pero fantasía. Así, que xa que queren, pois mira, vamos a facer o... Queredes póster tamén? Como se chamaba o programa? Poñede números, digo, e está poñendo, mira, leva xa 5 números distintos. Calada, Volk, non me líes. Non me líes. Vale, este é o programa que debería... Ai, que emoción! A ver si tal... Max, ti participa igual. Vale, vamos a... E como se fai ahora este sorteo? Cunha aplicación que ahora vas a ver en pantalla que é moi chula, que debería salir agora, que espérate, eso non estás mirando. Que non poñas sorteo porque... Pon aquí, os golos tamén existimos. Vamos a ver, aquí pasou unha cousa. Eu fixen, preguntei en Instagram no seu momento, as tallas. E a xente me pedía as tallas. Entón, nesa estimación de porcentaxes, eu fui como elexín as tallas. E de repente toda a xente que levaba unha S, xente que levaba unha M, me pedía XL, XL, XXL, e eu... Primeiro pides unha e agora me pides outra. Entón, o que pasou foi que, como todo o mundo quería tallas grandes, pois acabaron as tallas grandes. Claro, que e agora só me quedan Ms e Ls. Vale, o que vou a facer agora
para que... Podo vetar a todo o mundo para que me toque a mí. Rubiño, non fagas... A non- ver, si alguén lle toca X, o sea, alguén lle toca a camiseta e lle queda grande, pois podemos regalarlle un póster. Facemos unha cousa. Se lle toca a alguén que sexa xo grande, regalamos o póster. Pillamos o póster. Ok. Vale. Ti estás vendo como estou preparando todo. Xente, un momentiño porque como... Eu son como Hidden, pero sen nadie. Sí, bueno, pois entón vou ir eu aquí entreténdovos un pouco. A ver, as pistas, que foi o de hoxe. Alguén sabe, entón, a parte das... Ven aquí, meu amor, por que choras? A parte das persoas, que xa o dixeron, que son dúas, alguén máis sabe o nome? Ou polo menos por onde tirar para as pistas? Eu sei o que lle co póster. Eu sei que... Por favor, Max, sí. Aparte, Max o vou a ver pronto. Ese o miño vou a ver pronto. Te Entón... queda grande como esas filloas a arranxar. A ver, vamos a poñer por aquí, porque xa vamos, xente, xa vai, se ides poder, mira, vamos a perfectísimo por aquí, como se lle vai a ver a ela, maravillosamente, mira que guai, e ahora, aquí está Cute. perfectísimamente, entón, xente, poñede no chat, exclamación hidden, por favor, poñede no chat, exclamación hidden, que vos lo vou a poñer por aquí, exclamación hidden. Ah, mierda, no, espérate. Bueno, espérate. Sí, vale igual, no pasa nada. Por que sae Gordiño como gañador xa? Onde? Porque é dun sorteo anterior. Ah, Bueno, ok, non me ok. líes. É dun sorteo anterior, non te preocupes. Poñede Kiden, por favor, xente, aí Tongo. no chat. Pero non poñades tongo, que non nos pasou nada. Non poñades tongo. Javi, escribe Pero, tamén. lavadón, que ti xa tes unha. Hai moito avaricioso, Xa sabemos que toca participar, ainda que non ainda que teña esta grande. Ainda que teña esta grande, participade. Porque senón vos vai o póster. Vos vai o póster. Somos 19. Participa aí, participa vos. Parece o canal Alberto Alberto Cotongo. Por que? Bueno, o de Rodri tamén, o sorteo de Rodri tamén foi un pouco o de TikTok. Por? Foi aí un pouco, porque non me tocou nada. Ah, ok, vale. Claro, a mí non me tocou nada e tiras Esto está máis dirigido cos precios de Galicia. Sí, E a suscribirme, pero vendo que está comprando xa volvo con Alberto. Ai, no. Vale, aí está, un minutiño e facemos. Aparte, a aplicación... Un sorteo legal. Ai, mira, que hai ata un... Poñede Hidden para participar no sorteo. Tes un minuto. Sí, Veña, un minutiño, uno, veña, imos cronometralo. E damoslle aí... Eu creo que unha por medio. Pero aínda queda un minuto, ¿no? Queda un minutiño. Queda un minutiño. Aí está, Deixa de poñer o tongo. É que, mira, o que poño o tongo outra vez queda sin participar. Hidden, escribe no chat que quero ver unha cousa. Como Pero que eu non Pero Hidden escribe no chat, quero ver unha cousa. Que queres ver? Max. Pero se eu nin sequera teño aberto o Twitch. Hostia, claro, xa é isto. Sí, pero Que vos dices? pasa nada, vos escribide. Que no chat entrade, no sorteo entrade, que xa aparece aí. Pois xa, Max. Ha borrado el mensaje de Nightbot. Casualmente lle vai tocar o Dani o sorteo así por casualidade. Non, eu non A ver, participo. puxechedes 20, 19, mira, xa que se estamos. É que estamos uns cuantos. Participade, por favor. Participade. Si, sí, vingo da mensaxe longa. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1... Bueno, pois acabouse, xa non podedes. Mira que bonito. Mira Que chulo. Mira, que maravilla. E quen gañou a Cami, Aparece agora ou como vai? Está aí aparecendo. Creo que estou deixando sordo a xente, pero non pasa nada. A Diego.
Diego Noragoa, moi ben. Que dixo casualmente, lle vai a tocar a Dani e tócalle a Diego. Bueno, pero preguntar para ti. Chongo, dice. Diego, que talla tes? Diego, despois mándame por privado. Mándame por privado a túa talla e das. Unha M. Vale, perfecto. Pois xa lle gardo. Ai, menos mal, porque é das que máis teño. Pois quitamos a Diego. É que eu non sei o que soa. É Que vas facer agora? É que se acaba de suscribir Javi e acaba de sonar o alerta e acaba de sonar moi alta. Non pasa nada. Pero, Max, por Dios. Pero por que teño que entrar no chat e escribir? Max, estás borracho? Max, Se estou aquí para... Guste, Non vou... moi boas noites. Vale, parece que non se descontrola a cousa con Diego suscribido, ves? Vale. Max Miau quere facer unha cousa. Max quere regalarte unha suscripción, seguramente. Pero Gracias, eu non sei usar... Eu non teño nin conta de Twitch, non sei como se fai eso. Max, gracias, Diego, por esa suscripción regalada. E o que vamos a facer? E como se... E que fago se eu non teño Twitch? Claro, que agora se te que crear todo. Max, podes facer unha cousa. Podes comprarlle un póster. Podes comprar un posto se queres. Entón, é mellor regalo que unha suscripción, porque a suscripción a levo os cartos. Entón... Daniel haciendo spoiler. Pois moi mal. xente, póster agora. Participade por un póster. Hai dous! Espera, que los enseño que están aquí ao lado. Espera. Ai. Ai, que me caigo. Isto é un grande. Compraría a camiseta, pero que pon aí? Eu quero... Son de oso... ok. Mira, temos este póster. E podo enviárvolo firmado, si queredes. E temos este, que é o do póster do videoclip de Drowning Fire. Está chulísimo. É que están moi guapos os pósters. Ok. Está moi chulo. Está moi chulo. Está moi chulo. Pois veña. Vamos a poñer para esta, para que volvamos outra vez. Poñede póster, xente, no chat. Poñede póster no chat. E así participades nun dos dous, o que queirades. Elixides un e Sí, despois elixides. O sea, poñede o póster e quen gañe pois xa elixe o póster. Eu prefería postre, xa. Xa, bueno, pero... Por certo... Merquei uns cereais de chocolate riquísimos que me vou tomar despois. Teño pendiente a marca que me dixeches de comida vegana. Eura? Buah, sacaron pescado vegano, que aínda non o probei porque está moi caro. Cando fagan promoción no Carrefour. Xente, eu tive un día falando con ela e case me convence xúrobolo, Casi lle convenzo, de facerme vegano e de empezar a comer moito. Eu non lle convencín de nada, que se ten que convencer ela a si mesmo. Sí, pero que, o sea, me convences de que tal como me falaches, que o que dicía aquel día, unha forma guai, o sea, no sentido de que me falabas das ben e eu dicía, hostia, pois interesante. Ya. Interesante. Moi buena, Romy. Dicen aquí, marca vegana do Lidl a máis barata, pero é unha puta mierda, con perdón. De feito, dixo a miña mãe que o aceite de navina e de colza, que está en casi todo o que comemos, é cancerígeno. E hoxe estiven pasando revista en todo o que estaba pillando e a mayonesa do Carrefour non leva. Mira, mellorado Aldi. Velo. O Aldi, onde este o Aldi, xente, mellor. Pero hai Aldi aquí? En Santiago. Buah, é que hai teñen como unhas cousas veganas, uns bollitos veganos que quería probar. Bueno, imos facer o... Pues aquí o sorteo, que ao final falamos de comida e me entra fame. Deberías ir ao Aldi. O Aldi é o mellor. Pronto en Oleiros vai a abrir pronto, na Nacional Sexta, onde todos os... Pero mira, estáche promocionando algo.
E vai estar guai. Romy, sí, vamos a facer un sorteo dun póster de Hidden. Vamos a facer un sorteo dun póster. Eu tamén tampouco cei, Max. O sea, así que faime risa porque hai sede de Aldi Veña, en Vigo nunha oficina. hai sede de Aldi en Vigo nunha oficina, pero non hai en Vigo, Pontevedra. Busquis. E onde está en Santiago? Onde está o Lidl. E... E onde está o líder en Santiago? Claro. É que eu só vou en bus, o sea, en tren po centro e xa está pa zona bella. Ferre, pon aí a dirección. Pon a dirección. A ver, vamos a ver. Mira. Pires, gracias, estás descontrolando. Pires, gracias por... Estamos facendo Moitísimas sorteo, gracias, Pires, por está ao revés. De Espera, póster. que vou te poñer en grande. E así se te ve mellor. Cute. Aí. Aí está. Pois son estes. Pires, birras, os que vides agora Carraiz, poñede exclamación póster e podes gañar un deses dos pósters. Eslovenia. I love Nia, yes. Porque dice na rúa Eslovenia. Na rúa Eslovenia. Está... Pero me encanta porque es love Nia, o sea, que amo a Nia. Estoy de acordo. Sí. Hai que cuidado, Meloceño, ven aquí, anda. Veña, Vente. un minutiño, xente, un minuto. E facemos o sorteo do póster de Hidden. Mira, vamos a facer unha cousa, para que a xente que chegou agora, pois que escoite un pouquiño o que ti fas, para que sepan Ok. quen eres. Voulles a poñer un pouquiño de Firetouch. Ok, pareceme ben. E por que non me aparece aquí? Porque está separado. Ah, pues son tonto. No, Pues non non. pasa nada. E Pois sigue salindo o mesmo. Da igual, que máis dá? Pon Drowning Fire mesmo. Que a por poñer. Por variar. Que como nunca poño aquí, ademais. Non pasa nada, ahora xa saco outro videoclip, vale? E todas as cancións novas veñen con videoclip. Todo con vídeo. As de P. Despois non sei o que vou facer. Pero as de P sí. Venga, un minuto. E facemos o sorteo e echamos marcha con muller al final. Tal vez Melón está chorando e na porta non sei que quere. Melonciño. Ao mellor que ir a beber. Pode ser. Pois mira. Se nadie máis quere participar, creo que é momento de dar. Hai subtítulos en canario. Pois, non sei. Vamos a dar. Mira, xa veo miña mãe a abrirlle. Grazas, mamá. Vamos. 3, 2... Pon aí camiseta, pero é posto. Pon aí camiseta, Ok. pero é posto. Pero quero Aldi. Seguimos esperando. Esta canción me lleva a la serie de LOL. Que das miñas máximas influencias, o sea, toda a música que envolve o LOL e tal, naquela época sobre todo. E vai tocar a... No, hombre, no. A Gordiño. Pero por que dis nombre, no? Porque toca lle moito aquí destacarle. Pouco sorteo pago. E toca lle el. Marcha destaca. Ai, pobre Fer, no. Pobre Fernando, compra. Sí, podes mercar. Están... A cantos Podes tiña? comprar. Creo que os vendía... Non sei se os vendía a 4 ou 5 euros. Xa non me acordo ni a cantos vendía. Canto me acorde a cantos vendía, xa vos lo digo. Ademais fago envíos tamén, E se non entrega en Mao, tanto en Coro como en Compostela. Romy, canta a rapaza que estás mirando en pantalla. Canta a rapaza aquí. É certo, vamos a ver. Gordiño, cal queres? Poñer en grande. E o que vamos a facer outra... Porque xa está. Ahora debería salir en grande. Aí está. Ahora. Gordini, bueno, se non elixe, despois dime por privado. Cal é o que queres. Disme cal é o que queres e listo. E... Veña, xa está. Última despedida da Carly. Elixiu xa, o das O das letras. O da peli, o do videoclip. Vale, pois, si queres que cho firme, despois
pásalle ou pásame a min, dime que eres ti, pásame o teu nome e firmocho. E... Veña, son 2 pósters. Pois vamos a soltar. Outro póster. Vamos a soltar outro. Dani, o sea, Xa. que non se suscribir aínda se pode estar suscribindo, porque... Vamos a sortear, porque xa que estamos, vamos a sortear. Dani, pásame o link. De que? Da canción? Please. Das miñas redes solo tes que poñer exclamación hidden. Xa está. Aí tes todo, aí tes acceso a todo. Para mercar, por privado. Falasme por privado. Escribe por privado e o faz. En Insta, porfa. E o que vamos a facer, entón, é un último sorteo. Si me escribes hoxe, contestoche mañá pola mañá, vale? Porque Vamos a hoxe quitar teño que a Gordini. facer cousas aínda. E se algún quere agora mismo, que escriba un último minuto e facemos sorteo de outro póster. Pois poñemos... Con isto marchamos. E como lle chamamos? Mercar. No, como lle pon? Que lle pon agora? Max, non teño camisetas XXL. No. Tívenas, pero xa as volvería a ter. Si me consigues moitos festivais, eu volvo a facer camisetas XXL. Gente, poñede exclamación mercar. Exclamación mercar. Sí. Ok. Exclamación mercar. Para participar no sorteo. E ahora dicen, enhorabuena, has comprado 20 camisetas de Hidden. Canto cada póster? Non se lembraba, Fernando. Escríbelle por privado. Entre 4 ou 5 euros, non recordo. Cando me acorde direicho. A ver, 4 ou 5 euros. O sea, cando me escribas por privado, digo yo. Porque me teño que mirar onde apuntara. Está tirado. Nesa franja. E si hai envío, obviamente son gastos de envío, pero bueno, eso non é nada. Par de euros, creo. Que son os gastos de envío para o póster da futura diva deste país? Bueno, diva xa sou ahora un cacho, Aquí con miña Diva en chándal. Diva recoñecida por todo o mundo. Mira que diva. Con un XXL me hago un top. Pobre Javi. Javi precisaría 5XL. Vale, para este tipo de cousas, eu cando pido camisetas, rollo, cando vou facer camisetas, aviso. Entón, está de pendientes, a ver, aínda tardaría un pouco, pero está de pendientes, porque eu avisarei, e si queredes rollo, pois eu quero unha 5XL ou cousas así, que, por exemplo, eu teño unha amiga que me pedía unha talla máis grande. Pedidos máis e eu encargoas, o sea, fagos tamén. Mira esta oferta que fai Romy, que a Romy coñece, nunca o vin en persona, que é fotógrafo, el, amateur, pero moi bo fotógrafo, e di, si me toca el póster, me ofrezco ir a conocer a Dani e de paso te hago unha sesión de fotos. Ok. Eso a ti te interesa. Eso a ti estaría guai. A ver, teño eu que... Home, ver como fai, como traballa e... Home, no. A ver... É un fotógrafo, É un fotógrafo. Aquí me ves en chándal, pero eu sou unha chica chulísima, É que vos mirad que ten fotos no seu Instagram de sesións moi interesantes. É que chulísima. Igual, mirad, vale, pero se me puxo sen grande. Perdón. É que mirad, que maravilla. E aquí aínda non me soltarei tanto modelando, pero agora, bueno, as novas fotos é que te cagas en río. Chulísimas, son increíbles. Sí, que me dixeras. Con moitas grazas. Veña. Sí, escoitei algo por aí. Firetouch, ok. Your hands are my poison. I'm everywhere you touch, touch, touch. Pressure on my touch, touch. Quimo, xa co sorteo como é? Metes unha canción. Creo que escoitamos isto con os teus auriculares no teu micro. E gañou o póster 2 de Hidden, bueno, o que elija. A ver. Javi Boy. Ok, moi ben. Ok. Ahora toca elegir. Ultra XXL, pois leva. Nora Boa, que?
quería unha camiseta ultra XXL, pois leva póster. Cal que eres? Cal queres, Javi? Di aí. Di aí, Javi, cal queres dos dous. Os amiguitos, como siempre, Sí, a poñen verdade que por sí, aí. porque Javi é amigo meu. Javi, escribe por aí. Por intentos non será, Non, porque despois xa pero- fixo 3 sorteos. Non E son non... Non es un desprecio, pero podo dar el premio a Rubiño. Ti podes facer o que queiras. Ai, claro, fai o que queiras. Rubiño, queres o premio? Tongo, mira, Rubiño se acaba, espera, no, Rubiño, bueno, non sei como se di. Se acaba de queixar de que tongo. Rubiño, elixe. Rubiño, elixe cal queres. Sabes quen é Rubiño? No, o Non sea, sabes. vino aí nos comentarios, pero non Menos sei mal. quen é. Ah, ok, para Rubiño no, para a fillada de Dani. A ver, Para Lucía. Vale, me sirve. Ruben, elixe. O da Quen? dereita. Cal? O da dereita cal? Da man dela ou o que ves ti na pantalla? Esta dereita ou esta dereita? O das letras. Vale. O das letras, ok. Pero deste xa fixen máis, a verdad, porque ten bastante éxito. Todo ben Todo bien atado. atado. Claro, que Pois a ver, despois me pasades os datos. eu fago sorteos para que lle toque a miña xente. E Xa, así. for os regalos de Nadal. Tráfico de influencias. A ver, eu para que teño canle para facer estas cousas. Bueno, eu só digo que, si queredes, a próxima vez que volva que teño un póster novo, sorteamos outro póster. Pero eso ten que dicilo Dani, non eu. Pareceme perfecto, sí, feito. Para cando veñes a presentar o tema, sorteamos póster. Sorteamos póster. Bueno, Hidden, poderíamos seguir moito máis tempo, pero Sí, tampouco tes que ir a cenar, sobre todo. xa, a cenar. Cereais, de hecho, Sí. buah, habrá que estar moi ricos. Bueno, ainda Son nos probei estos, pero... 2 horiñas que levamos xa por aquí. Bueno, un Sí. poquinho menos, que está guai. Mañán vai estar subido o vídeo a YouTube pola mañán a primeira Sí. hora cas pistas para que a xente poida revisionalo se quere e pillar ideas. E quedamos primeiro para facer... Hostia, que sacamos moitas cousas, de hoxe. Sí, eu quería decir, facemos unha conclusión así do de hoxe, do que falamos hoxe. E, o sea, do das pistas e a conclusión. Onde podo escuchar su música? Ponlle aí o guión hidden dese. Vouche poñer, pero espérate, que che paso directamente o perfil de Spotify. E... Pois, pásache agora. Pois xa pasan por aí. Ah, no, eso era para min, creo. Non sei para quen. Bueno, da igual. Xa está, bueno, xa está, que o teño aquí aberto. Mira, aí están as sombras outra vez. Nada, pois, eso. O que dixemos ao final é que fagades, se non tedes nin idea do que está pasando co das pistas, facede moito zoom no xornal. Moitísimo zoom. E xa está, o sea, xa 2 persoas o adiviñaron. Simplemente, bueno, si as 2 por eso, pero bueno, Sí. que o adiviñaron. Tedes, para que teades aquí todo, aquí sí que tedes todo, tedes o Twitter e demais para ver as pistas, ou mandade Bizum de 50 euros, ou mandade Podes Bizum de enviar un 50 Bizum. euros. Sí, Sí, máis sinxelo, máis rápido, tamén, máis beneficioso para ela tamén, tamén. local, Pasos, se me enviades un Bizum de 50 euros, podes usar a canción. e aí Entén. non levades un adianto solo, levades tamén toda a canción. Claro, claro. Temos, Como dixo Belén Esteban, págame. a ver, por cartos. Bueno, por cartos depende, Claro, depende. pero por cartos adecuados, todo, iba a decir todo, casi todo se pode. Ah, tampouco te todo. creas eu, No, a ver, según que, hostia, es que lembro agora o debate que se fixera, non sei se viras nas redes, de por cantos cartos serías infiel a túa parexa. Ah. Que se por 1 millón de euros serías infiel, e formous un debate nas redes. Claro que sí, e despois o disfrutamos, que tontería. Por 1 millón, a ver. A mí me parece unha tontería moi grande, o ¿Cuántos tienes por sea, afeitarte la barba? páralo e dis, perdona, si a mí me di a miña parella, mira, me ofrecieron esto e les dije que no, e dixen, mira, se está sindo, pero que sexa con quen sexa e me trasume 1 millón. O sea, perdona. Mira, es que faime aquí Javi unha pregunta. Canto queres por afeitarte a barba? Hostia, é que... 1000 euros. Pide 1000. Por 1000 euros non. Por máis? Por máis sí. Vale. Por máis de 1000 euros sí que o faría.
É que 1000 euros hai moito tempo e moito traballo. Ainda que eu xa teño un pouco despeinada, pero hai moito traballo detrás. Entón 1000 euros non. Pois por 2000. Pero por 2000, Javi, fai unha donación de 2000 euros a feito en directo. Guau. Imagínate, cara, de repente, pa, solta a pasta. Pero se te cunde, pon A ver. un precio que te cunde e xa está. A ver, A barba crece. Eu a mí 2000 euros cúndeme bastante. A verdad. Formulada. A partir La de respuesta, bueno, está mal planteada. Di Pusquis, a partir de cuántos diñeiros non te enfadas porque non te poñan os cuernos? Hostia. A min ou a ti? A quen lle preguntan? Claro, a quen? A min. A partir de cuántos diñeiros non te enfadas porque non te pongan os cuernos? En plan... Depende si é bicarse ou é como se di, ou é xa ter sexo, pero depende, que nos paguen ben xa postos. Te viene a túa parella e te di rexeitei 10.000 euros por non acostarme con tal. Cantos dixeches? 10.000 euros. Vai. A ver, 10.000 euros... A ver, 10.000 euros son, É que a min ahora mismo 10.000 euros son moitos festivales e moitas viaxes para facer, Eu xa é moito para ir sobrevivindo. A min, vamos, vai foder xa, exacto, vai foder xa. Para ver que precio le ponéis a vuestra felicidade. A ver, a miña Pero felicidade... fidelidade, pero vamos a ver, é que relacións como tal, a mí me parece unha tontería. Unha cousa é cando é que, Dios, é que se ve moito, vin outro día como unhas persoas, o sea, bueno, mítica xente de TikTok que vai por aí. Si ¿tienes novio? Sí. Vale, ¿le darías? No, non era así, era rollo. ¿Le darías un beso al cámara? Y te doy un iPhone. Y había xente que decía, es que tengo novio, no sé qué. Y vai un ID. Es que tengo novio, dice, y yo ya tengo iPhone, pero él no. Bueno, y deulle o bico e levouse o iPhone pa o mozo. É como ten que ser. Había outro É que- día o dunha rapaza que tamén lle iba a dar un bico a un e a novio o agarrou e o arrastrou. É que, vamos a ver, para empezar, é que hai que, vamos a ver, é distinto este tipo de xogos que ao final consigues algo, a mí iso me parece unha tontería, que algo como ligar cunha persoa, tirar fichas, tendo parella, nunha relación pechada, sabes? O sea que é totalmente distinto. E a xente fai como si todo fora o mesmo e non o é, é que son situacións totalmente distintas. Pero bueno, aí non sei, eu creo que É que eso daría é que lembro-me, eso dá uns debates en Twitter que eu digo, joder, xente, vos poñedes dunha forma tamén que despois habería que ver a moitos. Que pois esa outra, habería que ver a moitos como sería. E eu tamén vexo as relacións de forma diferente, o sea, eu creo que son unha persoa nunca tive unha, pero de relacións abertas ben, o sea, entón non é, por exemplo, e me din conta analizando X comportamentos, pois que supuestamente me tiñan que molestar ou tal, ou que eu simplemente asimilaba de distinta forma e, bueno, pois, non sei, realmente cada quen que, non sei, as relacións son libres e E aparte... cada quen nos aporta algo distinto, non sei. Que, Pero bueno, vaya, que que a meterse tamén na relación da xente, es que isto daría para moitas horas, xa, sí. Cada Cada relación é un mundo, ademais. Que se a mí foi gracia porque co de deixar os cartos, no, eu por 1.000.000, sí. Oh, pero que é un pouco cariño que le tienes. Pero ti que sabes que relación hai para, ademais, para que por uns cartos decidas facer eso? Es que sabes que relación hai para que eso se faga. Outra cousa é que a persoa queira, o sea, a ver, é que un pouco frío coller e dicir vai follar con esta persoa e bastante frío, ¿no? Claro, sería cuidado, Pero bueno, o dos bicos e eso, o sea, unha tontería. Graciñas a Galizan Gamer que acaba de facer unha raíz. Se está vindo moita xente por aquí. Graciñas rapaces por esa raíz, amigos de Galizan Gamer. E eu creo que nos vamos a ir, porque senón ao final vamos a liarnos aquí. 1.000.000, no me jodas, la vida me la soluciona. No, claro que sí, a min tamén, pero digo que é un pouco frío tamén o dicir esas cousas, rollo, es unha infidelidade e rollo, non te estás dando conta de que realmente é como un contrato mercantil, o sea, estás mercantilizando un corpo. Realmente é moi frío ese tipo de situacións que pon a xente. Sí.
Sí, sí. Mira, Di Gordini, que donou 100 bits a Canle, charla top que gustazo escoitar a Hidden sempre. Moitas grazas, de verdad. Pois, Pero por canto aceptas que a túa parella tiña relación con alguén e con que non tiña pero que non o teño que aceptar eu, ademais ten que aceptalo esa persoa, claro, sabes? Pero bueno, sería quen o tería que aceptar. claro, o sea... Y nada, eso, que imos cortar, que é super tarde. Sí, supuestamente vamos a marchar e, joder, son horas e hai que facer cousas mañán. Entón, voume despedir de ti. O que vou facer sempre, o que fago sempre. Vamos a poñer unha cancionciña. Ok, O que vou a poñer é a actuación de Megara. Vou poñer a actuación de Megara, se te parece. sí, sí. De onte no Benidorm Fest. Despídome de ti fora de directo, o que suelo facer sempre, e despois a hora da xente despídome un momentiño xa con eles antes de marchar e irnos de raíz. Hiden, gracias. Moitas grazas a vos por estar aquí e espero vos descifrando ese xogo que mañá é o último día para deixar a resposta. Un chuchiño moi grande. E vémonos con ela moi prontiño outra vez por aquí, Tamén, que vai tamén. a repetir, e temos que mirar o do skip room e... Cuidado, ese Aí hai que está. miralo. Hiden, moitísimas gracias. Xente, Moitas grazas. volvo agora en 2 minutiños.